A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Moi boa noite, martes 20 de maio. Benvidos ao programa 31 do noso básquet, o penúltimo desta tempada. Cheo de contidos e opinión acreditadas no eido do baloncesto galego. Recibiremos ao director xeral do Río Breogán, Salva Arco, o seleccionador nacional femenino, que nos atenderá dende a concentración do equipo nacional, Miguel Méndez. Análise e opinión de quilates nas laretadas de ACB e Primeira Federación cos xornalistas referentes Ovidio González, Roberto Anidos, Sergio del Pon e Andrés Cachalvite. Teremos un ilustre que leva a bandeira azul e blanca por todo o mundo do básquet, o laureado cercedense Jonathan Barreiro, recente campeón da Champions en Atenas co seu clube Unicaja de Málaga, e o sorteo das camisetas que está desesperando dos equipos galegos coa presencia da xogadora máis votada por todos vos. Referímonos a Claudia Soriano, que esta tempada defendeu a camiseta do Ensino. Que haxa moita sorte. 3x3, agasallo. Vídeo 3x3, imáxenes cedidas por Fegaba TV, celebrado en Porriño e realizado por RS Provideo Comimo e a profesionalidade de Rafa Saboeiro. Coa vitoria en categoría masculina do Ensino de Lugo e femenina de 6 do Nadal Collas. Boa noite, Paco, que tal? Como estamos? Bueno, moi ben. Podíamos estar mellor se os resultados fosen máis doados, pero vamos alá. Mala xornada, como decía, para os equipos galegos, tanto a nivel de resultados como de xogo. Empezo polo Covirán, Río Breogán, 91-82. O 23-16 do primeiro cuarto xa marcou as diferencias nas que se moveu o partido, tanto por puntuación como por intensidade. Co Breogán encaixe 49 puntos na primeira parte, co Covirán fala de que ao mellor a intensidade defensiva non foi a máis adecuada. E se a iso lle añadimos un mal porcentaxe en tiros de tres, máis rebote do rival, máis puntos na pintura, pois bueno, enténdese o resultado. Vese quen tiña algo que xogar e algo quen tiña que cumplir. Destacar polos locais a Roussel, a Noa, pero sobre todo a Valtonen, 23 puntos de anotación e 21 de valoración. E polo Breogán, Touré, 14 puntos e 21 de valoración, que na medida en que non pode aportar saco habitual tempo de xogo, el está se amosando, pois, bueno, con máis recursos. No Leima Moraván, 91-104, non puideron dar os coruñeses unha alegría á súa afición. Como no partido anterior viuse dentro do primeiro cuarto quen se xogaba algo e quen cumplía o trámite. O Moraván, moi superior en prácticamente todo, chegou a ganar hasta de 25 puntos. Debut de Alonso Berg, 12 puntos, 15 de valoración, apunta maneiras, será un xogador a seguir nestas xornadas que quedan. O máis destacado polo Leyma, Burjar Nace, con 21 puntos e 31 de valoración, e polos visitantes, Ocolle, con 23 e 27 de valoración. No resto dos encontros, Xirona-Valencia, victoria 85-91 dos visitantes, un encontro moi igualado. O Valencia foi por diante máis tempo, pero con diferencias que en todo caso non superaban os 10 puntos. Os visitantes basábanse no rebote ofensivo, tuveron 17 puntos de segunda oportunidade e forzando moitas perdas do equipo local. O Xirona apuntou máis puntos na pintura e un mellor porcentaxe en tiro de dous. Destacar a Busquets, 21 puntos e 21 de valoración, e polos visitantes a Montero e a Badio como os máis valorados. No Dreamland Juventud, 79-68, moita igualdade durante tres cuartos, co Dreamland por diante, pero hasta o minuto 3 do último cuarto, un 60-64, marcaba unha ventaxa para o Juventud que podía facer pensar na victoria. Pero un parcial de 16-3 deu a volta ao partido. Neste cuarto, o Juventud perdeu sete posesións que foron básicas no desenlace do partido. Polos locais, destacar a Tobey con 21 de valoración, a Brusino con 16 puntos e polos visitantes Tomic con 13 puntos e 16 de valoración. No Baxi Real Madrid, 65-67, mal partido no Novo Congost. O arranque do Real Madrid, 10-21, permitiu ir xestionando esa vantaxe, pero que puido rematar mal para os blancos. Malos porcentaxes de tiro de tres, un 25% para os locais, un 22% para os visitantes, malos porcentaxes en tiro de dous, 35 balóns perdidos entre os dous. Como dicía ao principio, non foi un bon partido de baloncesto. Unha triple de Han a 22 segundos parecía que inevitable a prórroga, pero, como en moitas ocasións, unha canasta de Llull a menos de 2 segundos decidiu o partido para os da capital e consiguen acumulando victorias. Destacar a Aston con 19 puntos e a Tavares con 14 puntos e 15 de valoración. No Unicaja UCAM, 104-93 na prórroga, 84-84 no tempo regulamentario, partido con moita igualdade, alternativas continuas, diferencias mínimas e unhas estadísticas moi parellas. Cando parecía que o Unicaja tiña o partido encarrilado con un 70-58, chegábase a un empate a 76 e un toma de oca final hasta o final do partido. Na prórroga, un 7-0 de inicio xa sentenciou o partido. Destacar a Carter no Unicaja con 19 de valoración, aínda que Kalinowski e Tilly con 17 de valoración foron os máis decisivos tanto no final do partido como na prórroga. Polo UCAM Murcia, nos momentos difíciles, Ennis e Gates foron os xogadores máis decisivos. No Surne Casademont, 104-111, reñido o partido en Miravilla. Necesitáronse dúas prórrogas para condenar a un Surne que estivo diante máis tempo e con ventaxas máis amplas, pero a tenacidade do Casademont conseguiu empatar o partido a 2 minutos do final. A destacar polos locais a Panzer con 17 puntos e 30 de valoración e Abdurrahman con 22 puntos. Polos visitantes, como non, Abel Haynes, 28 puntos e 40 de valoración, xogador máis valioso da xornada, e a Dubljevic con 21 puntos e 19 de valoración. No Baskonia Barça, 110-98. Un segundo cuarto demoledor, con un parcial de 38-21 para os locais, decidiu a victoria local. Barcelona foi penalizado pola mala defensa nese cuarto e, en xeral, polo mal porcentaxe e a perdas de balón. Recibir 14 puntos máis na pintura tampouco axudou. É certo que o Barça ten moitas baixas e que na medida en que se vayan incorporando será outro. Destacar a Parker con 21 puntos e a Willy Hernán Gómez con 27 de valoración. Polos locais, Howard, 34 puntos e 34 de valoración, e a Forrest, 19 puntos e 29 de valoración. E no último partido da xornada, Hiopos Lleida La Laguna, comezou mellor o Tenerife, Hiopos Lleida non se xogaba nada, pero o partido, con todo, foi igualándose ata o derradeiro cuarto, donde se pasou dun 55-54 a un 70-84 en 7 minutos. Neste cuarto, o La Laguna abordou a perfección. Tuvo un 80% en tiro de 3, un 83% en tiros de 2 e un 100% en tiros libres. É dicir, ante eso non é que o Lleida xogase mal, é que era imposible superar o La Laguna. Destacar polos locais a Batemon, 24 puntos e 30 de valoración, e polos vencedores a Xermadini, 19 puntos e 25 de valoración, e a parella Marceliño Huertas Fittipaldo con 20 de valoración. Así, a clasificación, pois, sigue encabezada polo Real Madrid, con 28 victorias, La Laguna Tenerife 25, Valencia 23, moi cerquiña Unicaja 22, que parecen ser os que van ter ventaxa de campo de cara aos playoffs. Logo un paquete de Barcelona, Juventud, Dreamland, Barcelona 19 victorias, Juventud 18, Dreamland 18, que aí se están xogando o orden clasificatorio. O Breogán baixou un posto pola victoria do Casademont, bueno, o Covirán e Leima no pechan a táboa, o Covirán aínda matemáticamente pode salvarse e aí está, a espera da seguinte xornada. 1-1 en primeira federación entre Obradoiro e Palencia, Monbus Obradoiro e Palencia, e a Caldeira que espera, non? Sí, dous partidos moi diferentes. No primeiro partido, pois, bueno, un partido con moitas alternativas, o no venres, mellor inicio do Palencia, con 11-22 de entrada. Nos locais algúns problemas defensivos e de rebote, pero na segunda parte mellorou o traballo defensivo e a aparición do, digamos, primeiro Espada empuxou o Monbus, que a falta de 1 minuto 30 ganaba 83-74. Con todo, chegouse un 85-83 a pouco do final que puxo nerviosa a afición. Nese partido, bueno, destacar sobre todo a Quintela e a Barcelo nos momentos máis decisivos, pero bueno, tamén Brodziansky e Balvin ben. Polos visitantes, Kankel e Krutwin. No segundo partido, pois a historia xa foi outra. A victoria dos visitantes 72-85, unha victoria inapelable dos palentinos que así recuperan un factor cancha. Do 41-31 esperanzador do descanso chegou, houve unha metamorfose na segunda parte algo inexplicable e un 31-54. Encaixar 54 puntos nun playoff xogando na casa non é moi habitual. O Palencia foi moi superior e, bueno, aquí pouco se pode destacar do Obradoiro. Polo equipo visitante, unha vez máis, Krutwin, Borg e Wintering foron os que levaron o peso anotador. Habrá que esperar a seguinte tandada de partidos en Valencia. Pois imos ca entrevista da semana. Facémola en galego con un catalán que xa está na nosa terra. De feito, Antonte, nas redes sociais, colgou o seguinte: "En Galicia atopei fogar, lingua e alma. O galego ensinoume que unha terra tamén se leva na voz." Esas son palabras do director xeral do Río Breogán. Moi boa, Salva, como estás? Hola, muy buenas. Como falábamos antes fora de micrófono, hola, Ovidio, moi boas, como estás? Hola, hola. Estábamos falando antes fora de micrófono o tema xustamente do teu bautizo como director xeral, non? Despois, lembremos de dous ascensos, os dous últimos de Breogán, Onde estabas dentro do equipo, o teu bautizo tampouco é inesquecible para sempre. Sempre che quedará aí grabado, non? Sí, bueno, como todos sabéis, el partido contra Tenerife en casa, pues no tuvo un inicio complicado, es que a través de, bueno, por culpa de las condiciones meteorológicas que sucedieron ese día, pues hubo una condensación que hizo que la pista estuviese impracticable y, bueno, de ahí se canceló el partido y fue pues bueno, mi primera puesta en escena, digamos, por un motivo complicado, pero que, bueno, como comentábamos antes, fue una vacuna, ¿no? Pues contra todo lo mal que podía pasar, pues ese día sucedió. Entonces, bueno. A partir de aí que veña o que seña, non? Sí, efectivamente. Ese día, pues evidentemente fue un mal trago, a nadie le gusta empezar así, pero sí que, bueno, estas situaciones, pues todo lo que tenga solución, pues hay que darle solución y evidentemente te va curtiendo para todo lo que vaya, lo que bien decía José, todo lo que vaya viniendo a partir de ahí en adelante. Para aí, Salva, se cumple o dito, non? O dito, digamos, xitano, sin que nadie se enfade, os bons principios, os malos principios. Menuda temporadón, non? Que está levando o clube en todos os aspectos. Sí, la verdad que, pues bueno, el inicio fue complicado, no, ya no solo por esta ahora anécdota, que luego posteriormente sirvió pues para muchas mejoras que van a ir llegando, como se suele decir, no hay mal que por bien no venga, pero también es cierto pues que a nivel deportivo el equipo no acaba pues bueno, no acaba de rendir, no acaba de demostrar lo que nosotros queríamos como club y, bueno, ahí hubo ese momento en el que pues tomamos esas decisiones que nos permitieron, pues bueno, enderezar el rumbo y acabar, pues pudiendo decir ahora mismo, a día 19 de mayo, pues que ha sido una temporada pues muy buena. E o noso analista especialista do Breogán hoxe está de parabéns, de cumpleanos, o vídeo queda grabado, felicidades, e o turno xa para ti da palabra, faltaría máis. Salva, bueno, a túa longa carreira como deportista vamos a deixala de lado porque entendo que deso xa levas falado moito. Vámonos centrar no presente e incluso tamén no futuro, que é o que realmente ocupa hoxe. Estás a punto de cumplir o primeiro ano, non real, pero sí a acabar a primeira temporada no cargo de director xeral do Breogán. Mirando hacia atrás, satisfeito do paso, quero dicir? Sí, muy satisfecho. Siempre he comentado que yo creo que, y haciendo el último hincapié en la parte deportiva, que yo creo que acerté en el momento de retirarme, que es un momento complicado para cualquier jugador, el saber cuándo tienes que retirarse. Y luego, pues bueno, ese paso previo por la Fundación Breogán, pues me vino también muy bien, pues primero para seguir conociendo el club desde dentro, para hacerme pues con todo el mundo, con toda la organización, con todo ese mundo empresarial que rodea al club y, bueno, eso fue pues una previa para este paso en la dirección general. La verdad que, bueno, contento, muy contento de haber dado ese paso. Evidentemente, pues cuando las cosas van bien, pues es más fácil, ¿no? Decir que has dado el paso correcto, pero bueno, sobre todo mucho aprendizaje, mucho trabajo por el medio y muy contento del club en el que estoy. Decías que para un deportista profesional, e isto é sabido por todos os que nos movemos neste mundo, é moi difícil o cuándo, pero tamén entendo que ten que ser moi difícil o qué. Sabes? Cuándo e qué a partir de aquí. Sabes? Que decir, tú tuveches sempre claro o qué, o que querías facer unha vez chegar a ese cuándo. Siempre no lo tuve claro. De hecho, durante mi carrera, durante mucho tiempo estuve pensando, o sea, ya pensaba en el día de mañana y digo: "¿Y qué haré?". Por ello, a los 26 años volví a retomar los estudios, que creo que es algo fundamental para cualquier deportista. Estudié marketing y estudio de mercado. Y bueno, sí que tenía claro que quería que fuese algo relacionado pues con el deporte y con el mundo de la empresa, que a mí me fascina. Entonces, bueno, ya desde que el año después del ascenso supe que a nivel deportivo en el Breogán no podía seguir, sí que tenía otras ofertas, sobre todo en LEB Oro, pero desde aquí del Breogán me ofrecieron pues la opción de la Fundación Breogán, pues yo vi que era una señal porque encajaba perfectamente con lo que había estado haciendo aparte del baloncesto a nivel personal, con el mundo empresarial que yo había estado haciendo, con la organización de campus de baloncesto y otros temas empresariales. Y bueno, era una muy buena primera piedra de de fuego, pues el ver qué tal lleva o qué tal me desarrollaba en la fundación para saber si podía seguir pues en este mundo de la empresa y del baloncesto. Comentabas que foi importante para desenvolver estas responsabilidades que tes ahora mismo ese ano de transición que serviu como unha balsa na que te transportarte desde as canchas ás oficinas, non? A fundación serviuche deso, non? Un pouco para conocer un pouco máis o club todo por dentro e todo ese conglomerado que rodea o club, non? Sí, sin duda. Al final fueron 3 años en los que estuve en la fundación de muchísimo trabajo y, sobre todo, pues muchas veces creemos que conocemos el club. A mí me pasaba como jugador, pero no tiene nada que ver, primero, de ser aficionado a pasar dentro del club, pero ya es que dentro del club también hay distintos estamentos. No tiene nada que ver ser jugador a pasar a las oficinas y luego tampoco no tiene nada que ver o tiene menos que ver estar en la fundación que pasar al club. Al final cada club tiene una idiosincrasia distinta y tienes que conocerlo muy bien para poder tomar las decisiones acorde a lo que es el club. Pasamos da cancha, pasamos á fundación, da fundación pasamos a outro estatus e máis responsabilidade dentro do propio club. Está sendo a experiencia ata agora como esperabas? Sí, mira, Ovidio, yo parto de la gran ventaja que hay un grupo de trabajo excepcional en el club. Hay, como conoceréis, hay empleados que llevan muchísimos años, que facilitan muchísimo el trabajo aquí en oficinas. Pues está Marcos, que lleva 20 y pico años, está Juan Carlos, está Fran, y eso cuando uno llega, entre comillas, nuevo, porque al final pues ya voy a cumplir 10 años en el club, que se dice rápido, te facilita mucho las cosas. Pero es que no solo eso, sino que a nivel de directiva, el Consejo de Administración también es un Consejo de Administración con mucha experiencia, con muchos conocimientos a nivel empresarial, con muchos contactos y algo que creo que es muy importante es que con mucha implicación. Si a todo eso le sumas que en la parte deportiva, pues está Tito Díaz, que lleva muchos años en el club, fichamos un entrenador que es el tercero con más partidos en la Liga ACB, pues hacen que mi trabajo sea mucho más fácil. Entonces, bueno, aparte de las decisiones que yo tenga que tomar, todo lo que me rodea pues facilita mi trabajo y muy agradecido. Falas desa contorna do teu traballo, a organización en suma do CB Breogán. Canto de distinto é ver a esa organización desde a pista que desde a oficina do lado donde están todos, non? Pues cambia mucho, porque yo tengo muchas anécdotas de estar en pista y decir: "¿Por qué el club no hace esto y por qué no mejoramos en esto?" Y luego entras a la oficina y dices: "Vale, es que esto no se hace por esto, o esto tiene estas limitaciones, o esto tiene este timing". Bueno, una vez estás dentro de las oficinas del club, ves realmente pues el potencial que tiene el club, como, o sea, todos los apartados en los que se podría mejorar, pero eso no quiere decir que se pueda hacer de forma inmediata. Todo tiene un proceso, todo tiene un paso a paso y, bueno, en ello estamos. Si tuveras que decir algo, porque sempre se pregunta polo positivo, que é o que máis che gusta do teu traballo, que é o que máis che repatea do teu traballo? O sea, do que tes que facer do teu día a día, dicir, o semana a semana. Que é o que che fai bola, sabes? Bueno, mira, como decíamos antes, el tema de la fundación me sirvió de mucho aprendizaje. A mí me cuesta mucho, por ejemplo, o me costaba mucho, ya cada vez menos, el ir a pedir dinero, porque es algo que se tiene que hacer. Pues esa relación con los patrocinadores. Claro, pensad que yo, perdonad, cuando empecé en la fundación, empezamos con un proyecto desde cero que no tenía ningún respaldo de nada. Y yo tenía que ir a pedir dinero para una fundación que tenía en aquel momento cero credibilidad porque no tenía ninguna experiencia de nada. Entonces, bueno, ahí me curtí y ahora evidentemente es mucho más fácil pues cuando vas a buscar patrocinios teniendo el nombre del Breogán detrás. Quizá esa sea la parte, pues bueno, que más me costaba y que en momentos puntuales me sigue costando. E que de importante é, xa que falamos tanto dela, porque a fin de contas estuveche aí uns anos realmente importantes, que trascendencia ten dentro da sociedade a fundación? Uf, muchísimo, muchísimo. De hecho, el otro día tuvimos reunión de los patronos de la fundación. Su director nos hizo un pequeño resumen de todas las actividades que se han hecho durante este año y hacia dónde quiere que vaya enfocada la fundación y nos puedes llegar a hacer una idea de la cantidad de actividades, de proyectos solidarios que tiene en marcha la fundación. Yo creo que Ha sido un antes y un después en la sociedad. De hecho, comentábamos, ¿no? Ahora hay muchísimas entidades que cuando quieren realizar cualquier proyecto, cuando tienen cualquier iniciativa, se ponen directamente en contacto con la fundación para que les ayudemos a poderlo llevar a cabo, ¿no? Al final, como decía antes, es cierto que iniciamos desde cero, con cero credibilidad, o bueno, no es que fuese cero credibilidad, pero sí que con cero experiencia y ahora, pues a raíz de todos los proyectos que está haciendo y de cómo se están haciendo, pues bueno, somos una de las entidades líderes en llevar a cabo proyectos solidarios y luego proyectos muy necesarios para nuestra comunidad, muy necesarios para Lugo, porque básicamente antes no existían. Isto que ven a demostrar a fin de contas que o traballo social o que fai é servir de argamasa, de unir a unha sociedade deportiva como de ser Breogán á sociedade civil na que vive, na que se desenvolve, como é a provincia de Lugo, non? A fin de contas non deixa de ser un servicio social, un ben común, non? Sin duda. Yo creo que clubes como el Breogán tienen que ir más allá de lo meramente deportivo. Evidentemente lo deportivo es lo que atrae a todo el mundo, pero nosotros somos una plataforma ideal para transmitir valores, para ayudar a la gente, pues, que más lo necesita y gracias a la creación de la fundación nos permite hacerlo con mayores esfuerzos económicos, dándole más importancia y, bueno, yo creo que fue un acierto total en su día, pues, la creación de esta fundación y a nivel social yo creo que le da un enfoque al club mucho más grande de lo que ya lo tiene. Estades a falar da masa social do clube, non? Desde que eras xogador no Breogán, vías que viña xente de Asturias, xente de outras provincias galegas, xente de León aos partidos ata o día de hoxe. No teu pensamento, eso que peso ten específico? Bueno, de hecho yo siempre lo dije, una de las cosas que más me impactó del Breogán cuando llegué fue su afición. Yo recuerdo uno de los partidos que jugamos contra Leyma en el año 2016, que fueron, pues no sé, 2000 y pico personas a Coruña. Y ahí me di cuenta de la realidad de este club, ¿no? Ya no solo es la gente que viene a Lugo a ver el baloncesto, sino la gente de Lugo que se desplaza cuando el equipo juega fuera. Entonces, bueno, yo creo que es vital. La afición del Breogán es vital. Y la afición del Breogán es vital ahora que van bien las cosas, pero sobre todo lo ha sido cuando durante años puntuales las cosas no han ido tan bien, pues han seguido apoyando al equipo y eso, pues, ha obligado o ha hecho que las instituciones y patrocinadores, pues, se viesen forzados a seguir al lado del equipo. Pues vamos a seguir falando de afición e vamos a entroncar xa con outra das pedras de toque sobre o crecimento do Breogán, que é o Pazo. O actual Pazo, como tal, é un tapón para o crecemento social do Breogán pola súa limitada, porque se quedou pequeno, a fin de contas, non? Ovidio, ahora mismo está claro que es un tapón, porque llevamos un año, o sea, esta temporada tuvimos una lista de espera, de hecho a partir de las 200 personas ya dejamos de continuar con esa lista de espera porque no tenía sentido, porque no iban a poder hacer al recinto y ahora mismo es cierto, pues, que tiene unas limitaciones. ¿Cuál sería el aforo de la instalación para que pudiesen caber todos los breoganistas o todo el mundo que quisiese venir al? Pues no te lo sabría decir. Lo que sí que es cierto que esta instalación tiene un carisma especial, tiene ese ambiente en el Pazo que muchas otras pistas no tienen. Y bueno, y ahí es donde hay que valorar qué haría falta, ¿no? Seguir mejorando esta instalación, como parece que se está haciendo, o optar por construir una instalación nueva, pues con una capacidad mayor y que se pierda este ambiente especial que hay. E creedes que é factible a ampliación do Pazo, aínda que sexa mínimamente? Es complicado porque, pues, la instalación tiene más de 30 años, porque por el tema de las salidas de emergencia y todo eso habría que hacer una gran remodelación. Pero bueno, sé que Diputación está en ello, está analizando a ver si puede tener algún tipo de ampliación al aforo. Ya no digo de 1000, 2000 personas, pero bueno, yo creo que con 250, 500 personas más, pues nos daría un servicio, sobre todo para que toda esa gente que ha quedado fuera pudiese abonarse y yo creo que se seguiría manteniendo el gran ambiente que tenemos. A raíz dese crack que hubo cando ti puñeche o brazalete aquí, dixeche "tomo cargo e posesión" e contra Tenerife pasou todo o que pasou, a verdade. é que as obras no Pazo se dispararon. Ahora mismo hai traballos, non sei se están rematados ou non na estrutura, tamén se está falando da cuberta e o marcador central, que parece ser que é o que se vai acometer antes de que comece a Liga. Todo isto estará ok antes do inicio da vindeira temporada, non? Preguntaremos ao diputado a semana que ven, que vai estar con nós, pero bueno, as vosas expectativas é de que este, non? Sí, por la información que tengo, la idea es que para el inicio de temporada que viene ya esté. Bueno, la cubierta va a estar seguro, de hecho, ahora estas semanas están trabajando ya en ella, al igual que la pista también se va a remodelar. Y luego, pues también hay un compromiso de que podamos tener sonido nuevo y también luces, pues para que el ambiente en el Pazo, bueno, pues para que podamos disfrutar de lo que muchas veces vemos por la tele, lo podemos disfrutar aquí en Lugo. Bueno, queda unha xornada para na casa e dúas para rematar a temporada. A nivel económico, esta temporada pecharase sin ningún tipo de problema e sin déficit, non? Incluso pode que con algún pequeno superávit, non? Sí, disculpad. Bueno, a nivel económico también me gustaría hacer hincapié si vamos a acabar con un pequeño superávit, que, como bien has dicho, Vídeo, va a ser así, es también gracias a que nuestros mayores accionistas, en un momento puntual de la temporada, cuando, pues, hubo la lesión de Charlie Moore, cuando hubo la destitución de Veljko Mrsic, pues dieron un paso al frente y asumieron, pues, bueno, el coste de esas operaciones. Entonces, bueno, Porque aquí, perdona que te interrumpa, porque aquí moita xente fala da maxia de Breogán para moverse no mercado, pero para moverse no mercado moitas veces, como decían nos pueblos, hai que dispoñer do carto. E entonces eso tamén hai que poñelo en valor en quen afronte esa situación, claro. Perdona pola interrupción. Sí, no, efectivamente, Ovidio. Al final, por eso decía la suerte que tenemos de tener una directiva como la que tenemos, ¿no? Que no solo está ahí para tomar decisiones, sino que en momentos puntuales en el que el club, pues, necesita una inyección económica, pues son los primeros que se prestan. Y yo creo que ese es uno de los grandes puntos a favor de la gente que está ahí tomando esas decisiones, ¿no? Que no solo están para poner la cara, sino que en momentos puntuales, pues también ponen esa inyección económica que hace, pues, que al final los números salgan. O presuposto desta temporada creo que anduvo aí, según as contas do club, falo así de memoria, ao redor dos 4 millóns, algo menos dos 200.000. Aproximadamente será o presuposto no que se moverá o club para a vindeira temporada, pode haber un pequeno incremento? Vamos a intentar que crezca un poquito más. Al final, lo que está claro es que el nivel de la liga cada año va subiendo y no solo el nivel de los jugadores, sino también el nivel económico. Para hacer frente, pues bueno, para poder competir contra el resto de equipos. Vimos, por ejemplo, hace la semana pasada creo que fue, salió el presidente del Leyma Coruña diciendo que el presupuesto suyo de este año había sido 5.200.000. O sea, imaginaos, pues, un recién ascendido, ¿eh? Un recién ascendido. Cierto, pues que Coruña a nivel de ciudad, pues tiene un gran potencial y a nivel empresarial, pero bueno, y Lleida pues no andará muy lejos tampoco de esos 5 millones. Entonces, bueno, si queremos seguir compitiendo, aparte de hacer magia en muchos otros sectores del club, pues evidentemente tenemos que también luchar porque ese presupuesto siga aumentando. Dá a sensación de que a nivel de pequenas, medianas empresas, de sponsorizaciones, de axudas, que xa non hai como moito máis donde conseguir aí. Tú ves algún nicho de crecemento en algún outro sector, ou mellor a chegada, non sei, de inversores foráneo de Lugo? Como valoras esa situación? Aínda que solo seña, no, xa non digo tanto a nivel de club, é que non estou preguntando se o club se plantea isto, sino a túa opinión personal sobre isto. Bueno, el primer paso, creo que debemos seguir cuidando a esa pequeña y mediana empresa, porque son las empresas que nos han permitido estar hoy en día donde estamos y debemos estarles muy agradecidos. Yo creo que sería un error, pues como ha pasado en otros clubes, como, pues, pasó en su día en Girona con el Akasvayu, que venga un gran inversor que ponga mucho dinero y olvidarte de toda esa gente, de todas esas empresas que te han permitido, pues, vivir el momento que estamos viviendo. A partir de ahí, como bien dices, al final Lugo a nivel empresarial es lo que es, pues sí que seguiremos llamando puertas, pero para dar ese salto económico que nos permitiese, pues, pasar de la situación presupuestaria en la que estamos a disponer de un presupuesto, pues, que nos dé un saltito más, pues tenemos que buscar otras vías. ¿Cuáles son otras vías? Uno de los primeros puntos es que seamos un club atractivo para grandes empresas o para grandes inversores que se quieran dar a conocer en España. Yo creo que hasta ahora lo estamos consiguiendo, sobre todo porque somos un club, pues, un club serio, un club que tenemos muy buena relación con la ACB, un club que paga al día, un club que está al día con los proveedores y al final esa seriedad es la que muchas veces los inversores buscan. Aparte de eso, competimos en la mejor liga de Europa, somos un club en el que quizá un inversor externo con menos cantidad que en otro lugar pueda hacer las mismas cosas y pueda tener la misma visibilidad. Entonces, bueno, si algún día apareciese esa opción, que desde el club ya te digo, yo creo que no se vería con malos ojos, habría que dar los pasos correctos, pero bueno, yo creo que estaríamos en el camino o estamos en el camino porque somos un club atractivo ahora mismo. Aínda que non é a túa parcela, hai que falar do tema deportivo, aínda que seña mínimamente na recta final, non? Quero dicir, o éxito deportivo da sociedad desde que este Consello de Administración se fixo cargo dela, non o vou dicir eu, o dicen os feitos, non? Quero dicir, o sea, e xa queda aí. Como valorades ou como valoras tú ese impacto, ese éxito deportivo? Quero dicir, en que o centras, en que o ves? Quero dicir, porque as cousas non pasan porque sí, non? Sí, yo creo, primero me gustaría decir que muchas veces creo que no somos conscientes de lo que está haciendo el Breogán. O sea, mantenerse 5 años consecutivos en esta Liga ACB con, como decíamos, ¿no?, a nivel presupuestario, los presupuestos que hay, competir contra auténticos transatlánticos, yo creo que tiene muchísimo mérito. Y ese mérito pasa por, a nivel deportivo, evidentemente, intentar fichar los mejores jugadores posibles, pero es que luego tienes que hacerlos rendir en la pista y luego los resultados tienen que haber. Ahí, evidentemente, pues en la parte deportiva Tito Díaz es el máximo responsable y es el que hasta ahora nos ha traído aquí y hay que alabar su labor sin lugar a dudas. Luego, pues bueno, pues también el club se ha movido muy bien, se ha juntado, pues, con una de las mejores agencias de representación europeas y también dice mucho de, pues vimos, ¿no? Hace poco vino Misko Raznatovic y lo bien que hablaba del club y de la relación que tengo nosotros. Yo creo que también, pues, algo se estará haciendo bien desde el club cuando quizá el mejor agente de Europa, el agente más reconocido, pues dice lo que dijo en su día en las redes sociales y habla también del club. Entonces, bueno, al final se juntan una serie de factores que hacen, pues, que nos permitamos, pues, llevar 5 años en la Liga Endesa compitiendo como lo hacemos y siendo un club en el que para los jugadores somos muy atractivos. Después de ese paso, como todos vemos, de Emusa, pues bueno, al final los jugadores también ven una oportunidad en el Breogán. De Musa, de Hilliard, es decir, esto de no, Haynes, de Kalinoski. Bueno, que Hilliard cando veo aquí, igual que Musa, xa tiña o seu nombre, pero viñeron aquí e saltaron hacia outras ligas, hacia outros equipos e hacia outros contratos a fin de contas. Eu xa vou rematando, falache de Tito. Tito sempre dice, ou sempre me dice a mí cando falamos e tal, que o seu tempo vai acabando, como o meu tamén se tería que ir acabando por unha cuestión de edad, que somos da mesma quinta. Entonces, o que tal. Tú como te ves a medio plazo, cando ese momento da transición chegue, que ten que chegar no seu momento, gustaríache asumir esa responsabilidade, gustaríache seguir na dirección xeral? Porque entendo que o paso de volver a refundir as dúas responsabilidades non colle moito pola cantidad de volumen de traballo. Apeteceríache dar o salto a parcela deportiva ou estás ben donde estás? Bueno, como bien dices, yo O mellor é un lío de pregunta, non sei si. No, está bien, Ovidio. Como bien dices, yo creo que siempre que estemos en ACB hay que tener los dos cargos, porque la cantidad de trabajo que hay en oficinas es muy difícil, por eso el mérito de Tito, ¿no? De estar con la duplicidad de los dos cargos durante todos estos años hasta que yo llegué. Pero bueno, a mí siempre me ha gustado mucho el mundo de la empresa, a mí me gusta más pues esta parte de la dirección general, de organizar, de los patrocinios, de todo esto que la parte deportiva. Entonces, bueno, el día que Tito decida que hasta aquí hemos llegado, pues yo creo que si seguimos en ACB, pues habría que buscar otra persona que lleve a cabo su trabajo. E nese Breogán do futuro, e eu pola miña parte remato, como o imaginas tú? O sea, que sociedade ves tú? Como che gustaría que esa sociedade nun plazo, non sei, de 4 ou 5 anos, que pode ter un tránsito para ver hacia onde pode ir ou non, ou onde se pode sentar, que sociedade imaginas? Bueno, me gustaría conseguir lo que hablábamos antes, ¿no? Primero, esa estabilidad a nivel deportivo en ACB. No estar siempre pendientes, pues, de que los fichajes salgan bien, de ganar un partido puntual, y eso te lo da, pues, evidentemente, seguir mejorando el presupuesto, pero también a nivel interno mejorar la estructura del club. Yo creo que es algo en que en los últimos años también, pues, se están dedicando muchos esfuerzos, tanto personales como económicos, darle esa estabilidad a nivel estructural para que el club a nivel deportivo pueda seguir creciendo y luego también para que siga siendo un club atractivo para inversores y para las empresas que hoy en día están. Y a nivel social, pues seguir potenciando tanto las actividades del club como las de la fundación, porque creo que es algo indispensable pues bueno, para seguir siendo lo que es el club baloncesto ahora mismo, el Club Baloncesto Breogán ahora mismo, ¿no? Es bueno, un pionero, es un club referencia en Lugo, en Galicia, incluso muchas veces a nivel nacional, pues ya no solo a nivel deportivo, sino también en cuanto a las actividades sociales de promoción del deporte que realiza. Avanzaba en este programa, Salva, en su momento, Carmen Lence, la presidenta del Consejo de Administración, la posibilidad de el equipo femenino en este momento, cada vez hay más clubes con eso, ¿no? Con presencia. De hecho, la final es Casademont Zaragoza, Valencia Basket. Al respecto de insuflar a las personas que están viendo esto el ánimo de un equipo femenino en el Breogán. Bueno, no os voy a engañar porque ya ha salido el tema, es un tema que sí que está encima de la mesa, pero también es cierto que ahora mismo, como decía, hay otra prioridad, que es la de conseguir darle esa estabilidad al club para poder seguir compitiendo, pues, muchos más años en ACB. Yo creo que sería un error, pues, intentar, como el tema de la cantera, ¿no? Intentar abarcar otros ámbitos dentro del club cuando a nivel, pues, interno no somos capaces o estamos intentando ser un club que tenga la máxima estabilidad posible para a nivel deportivo seguir en ACB. Entonces, bueno, es un tema que está encima de la mesa, es un tema que se ha hablado, pero sí que es cierto que ahora mismo no es la prioridad. Ojalá, pues, en unos años lo podamos ver, podamos seguir creciendo, incorporar, pues, ese equipo femenino, incorporar una cantera, pero bueno, hay que hacer las cosas paso a paso, hay que pensarlas mucho, sobre todo, pues, porque Lugo es una ciudad pequeñita y hay que tener en cuenta a mucha gente. Entonces, bueno, vamos a ir poco a poco, vamos a ir dándole la estabilidad al club que merece y cuando tomemos un paso, pues hacerlo firme y hacerlo habiendo trabajado antes todas las posibles consecuencias. E ahora sí, xa casi para rematar, este programa, xa sabes, o Noso Básquet de ámbito galego, podías valorar un pouquiño a competición, o desenrolo, sobre todo do teu Ourense, non? E cargo o Booking Ourense, e tamén do Obradoiro, que está metido en playoff, e de Leyma Coruña, moi sucintamente, non? Bueno, con el Leyma una lástima porque todos sabemos lo que cuesta conseguir una plaza en ACB. Este año lo ha hecho muy bien a nivel de apoyo. Hemos visto que es una ciudad volcada con el equipo, pero bueno, la ACB es muy dura y la ACB, bueno, aún nos da más mérito a nosotros, ¿no? No es fácil mantenerse. Ojalá les sirva de experiencia, ojalá les sirva de aprendizaje y que puedan volver lo antes posible. Obradoiro, bueno, están ahí en esos playoffs. Contra todo un Palencia que ya vimos el otro día que, bueno, pues les rascó un partido en casa. No es fácil, pero bueno, yo creo que con los últimos fichajes que ha hecho estos últimos meses atrás tiene un auténtico equipazo, lo veo sobradamente capacitado para ganar en Palencia y luego, pues bueno, en la final a 4 sí que es más una lotería, porque a un partido te puede ganar cualquier partido, pero bueno, yo los veo preparados para poderse meter en esa final a 4 y luchar por una plaza en ACB. Y en cuanto a mi Orense, pues bueno, muy contentos de la temporada que han hecho. Sí que es cierto que tuvieron ahí una fase ahí de 12, 13 derrotas consecutivas, pero bueno, fue un inicio muy, muy bueno. Es un club que también año tras año está creciendo, ya no solo también en lo deportivo, sino también en lo social, que creo que es muy importante. Y evidentemente, pues desearle la mayor de las suertes en la temporada que viene. Pois como director xeral do Breogán, as últimas verbas gustaríame que fora para o seguinte invitado, para un galego, para Unicaja, Jonathan Barreiro. Bueno, pues a Jonathan lo conozco de hace muchos años. De hecho, fue invitado a mi campus, un chico encantador, un chico que merece todo lo bueno que le pase, que ha tenido una carrera, pues bueno, está teniendo una carrera envidiable, que se ha trabajado él dando todos los pasos que tiene que dar un jugador profesional de baloncesto. Y nada, desearle mucha suerte en estos playoffs que viene y darle la enhorabuena por todos los títulos que está cosechando. O broche, neste caso, pono Ovidio González. E rematamos. Pouco se pode decir, estamos despedindo a unha institución do Río Breogán, que se dice pronto, pero aí está, un xogador, capitán do club, que tuvo unha longa traxectoria deportiva, trufada de numerosos éxitos, que decidiu quedarse en Lugo, polo que estamos moi agradecidos todos os lucenses, que agora leva o timón da dirección xeral do Breogán, do noso club e dun equipo ACB que non é pouca cousa. Único desexarlle moitos éxitos na súa traxectoria, porque, como digo sempre, os seus éxitos serán os nosos. Muchas gracias, Ovidio. Pois imos cara a Málaga. Salva, un placer como sempre. Unha aperta. Igualmente. Chao. Chao, chao. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Temos o placer de recibir a un cercedense, unha persoa coñecida por todos vos de 202, Jonathan Barreiro, que fai moi pouquiños días conseguiu outro novo título. Xa van 6 nas últimas 3 tempadas co Unicaja de Málaga. Un placer, Jonathan. Moitas gracias por estar connosco. Queremos agradecer antes de nada a Rosa Mariscal a xestión para levar a cabo esta entrevista. Connosco está Roberto Anidos e Ovidio González, que, como decía anteriormente, hoxe facémolo traballar a Reo sin merecelo, que hoxe é o seu cumpleanos. Pois imos con eles entón. Moi boas, Jonathan. Que tal? Boas. Falaba ahora José dos títulos deste ano. Como se ve o mundo desde esa atalaya dos títulos? Quer dicir, así, mirando desde aí, ben, non? Dá unha situación de confort a nivel profesional, entendo, non? Bueno, creo que estos títulos, como llevamos xa 2 anos que prácticamente estamos pois ganando bastantes títulos, hai que aprecialos de aquí a uns anos, porque creo que estamos un pouco normalizando o de ganar títulos, é importante tamén todo o traballo que hai detrás, non só nestes 2 anos, sino bastantes anos atrás, non? Tanto desde o club, desde a directiva, de facer un grupo de xogadores de élite que poida competir ao máximo nivel, pero a verdad que, bueno, cando chegan estos títulos, pois hai que saber disfrutalos e aprecialos ao máximo, porque é complicado, é moi complicado de ganalos e sobre todo, pois bueno, estar aí arriba, así que pois agora pois aí estáse ben, non? Aí estáse de maravilla, que non vai estar de maravilla ganando títulos? Bueno, exactamente. Aí chegaremos na conversa. Gustaríame retrotraerme un pouco hacia atrás, hacia as orixes, a túa Cerceda natal, Carballo, paso por Coruña, bueno, como foi ese percorrido, a chegada ao baloncesto e ese percorrido polos clubs galegos antes de marchar a Madrid? Foi bonito. E agora, pois, me recordar xusto o primeiro día que cando estaba no recreo do colegio en Cerceda que veu Víctor, no? Que era nese tempo director deportivo de Xiria e me comentou, pois, a posibilidade bueno, de practicar baloncesto, que podía, pois, bueno, empezar, a ver se me gustaba. Eu lembro bueno, con moita ilusión, non? Eu creo que empezou aí todo. Empecé a engancharme ao baloncesto, a facer amistades novas, pois a competir e a divertirme, e creo que aí empezou todo, no Xiria, pois, como ben comentaches, pois no Artai, no San Iago tamén, clubs que me axudaron a crecer moito hasta chegar ao Real Madrid. E chegas a Madrid moi noviño, creo que 15 anos, non? Que tiñas cando chegache a Madrid e aparte do duro que pode ser adaptarte a unha nova situación, sair da túa casa a vivir moi lonxe de Madrid, o paso polas categorías inferiores do Madrid foi duro tamén por outras cuestións, non? Sí, para min chegou como unha gran oportunidade, non? Que tiña que coller, porque ao final sentíame como un privilegiado con un club que como o Real Madrid me dese esa oportunidade. Foi así, ao final vivín momentos moi bonitos, aprendí moito, tanto a ganar como a perder, momentos complicados como ti ben dixeches de algunha lesión, que bueno, que cando eres joven pois tes que saber como gestionala, pero bueno, a verdade que foron 3 anos que en categorías inferiores me axudaron tanto a crecer moito deportivamente como no personal. Antes da marcha da saída do Real Madrid, veu a túa irrupción, bueno, irrupción, a túa estrea, o teu debut tanto na Euroliga como na Liga ACB. Si non me lembro mal, foi na temporada 13-14, na Euroliga contra Partizan e contra Obradoiro na Liga ACB. Como foron esas noites previas a eses partidos? Bueno, pois imagínate, non? Un chaval de 16, 17 anos que de repente lle dan a oportunidade de entrar nun vestuario como o Real Madrid con leyendas, non? Como Rudy, Sergio Rodríguez, Felipe Reyes, pois a verdad que é un pouco impactante, pero acolleronme moi ben, tratáronme sempre como un máis. Bueno, eu vía como un premio ao traballo diario que estaba facendo pois nese caso co Junior, e sobre todo pois eu divertíame moitísimo porque ao final estes xogadores que estás acostumbrado a ver pola tele que de repente che dan a oportunidade de poder entrenar con eles, pois ao final o que tens que facer é tentar aprender o máximo posible, intentar pois cada detalle preguntarlles e ao final todos esos coñecementos pois aplicalos ao teu xogo. Xa a última, deixo paso a Robert, despois xa seguimos interactuando. Nesta etapa do Real Madrid na que, bueno, foi exitosa, complicada, bonita, un mogollón de subes e baixas por completos, houbo algún momento no que pensache en tirar a toalla? No, ni moitísimo menos, no. Ao final, no, para nada. Sentíame un privilegiado de que me desen esa oportunidade. Moitos rapaces, no meu caso, pagarían por Por estar aí no meu lugar, así que sempre vía como unha oportunidade de seguir traballando, de seguir mellorando, sobre todo de ser consciente de que é o Real Madrid, que é un dos mellores clubs de Europa e che están dando a oportunidade de estar nas súas filas, o cal, pois nada de tirar a toalla, sempre pa diante. ¿Qué tal, Jonathan? ¿Cómo estás? Boas. Boas. Bueno, eu ao principio, non? Me consta que a túa familia, en algunha entrevista que lin sobre ti, que foi moi importante, tanto no aspecto fora da cancha, no tema de inculcarte valores, de inculcarte o saber estar, o saber facer. Eu penso que cando unha persoa traballa no deporte profesional inda ten que ir máis alá, no? En moitas cousas, máis que outros tipos de empregos, vamos a dicilo, que non xestionan tanta presión. Entón eu, bueno, xa sei que non eres quen de tal, pero que lle dirías aos pais, non, de tantos rapaces e rapazas galegas que van todos os sábados a primeira ouriña da mañá a xogar e que desexan que os seus fillos sexan os mellores xogadores posibles e seguramente cunha figura tan importante como a ti que lles podes dar eso que nós non podemos darlle? Bueno, é complicado dicirlle algo aos pais, non? E non son nadie pa dicirlle nada, pero eu creo que como rapaz que tamén viviu esa etapa como moitos, vouche dicir tamén o que lle gustaba, non? Que nos gustaba vivir a nós, ou escoitar dos nosos pais. E creo que o máis importante cando eres un rapaz, unha rapaza, empezas a facer deporte, é que che guste e non ter máis presión da debida, porque ao final é un deporte que o tes que pasar ben. Está claro que tes que inculcar aos teus fillos valores, pero non só no deporte, senón na vida. Os valores da vida podes pasar ao deporte perfectamente, non teñen que ser diferentes. Ao final, o traballo, a humildade, o respeto, telo que ter no deporte, pero tamén no día a día. E sobre todo que disfruten, eso lle diría aos pais, que vexan disfrutar a seus fillos, porque ao final é unha etapa que pronto pasa, que fan amistades, e sobre todo que bueno, que ao final ao cabo é un deporte. Exacto, que disfruten de xogar, porque eu así fixándote en ti, que eu estiven alí presente en Madrid fai 10 anos, en 2015, que fuches campeón da Euroliga Junior, con xente como a Doncic, como a Justa Radoncic, Cate. Eu víache un xogador que, pois, que facías moitas cousas na cancha, atrevíaste a irte en dribbling, a botar, o sea, tiñas unha polivalencia moi boa e co tempo creo que a élite obrigouche a ser máis especialista, ao mellor, ou a ser máis sobrio, que non o sei, isto é unha pregunta que che fago, que cando estás na élite obrígache a encontrar ese oco, non? Encontrar ese lugar na cancha, verdad? Bueno, non é que cando chegues á élite que se che olviden todo o que facías fai uns anos, non? Sábelo facer igualmente, pero quizás para encontrar o teu hueco necesites facer cousas que nadie fai nese equipo. Esas cousas, pois, poden ser moitas, ti tens que saber o que equipo necesita de ti e o que ti lle podes dar. Ao final, non todo o mundo lle gusta facer o traballo sucio, por exemplo. Pero como ti ben dixeches, necesitas especializarte en facer non moitas cousas, sino poucas cousas e ben. Porque ao final creo que para meter puntos ou dar asistencias, todos os equipos buscan xogadores, pois bueno, o típico americano, ¿no? Que o pode facer moi ben, e ti, pois bueno, tens que suplir outras cousas, outras carencias que o equipo necesita, e tens que estar disposto a dalo, que quizás non sean tan bonitas como meter puntos, pero é o que o equipo necesita para, pois bueno, para, como eu digo, para que o motor siga encendido, non? Así que, pois bueno, ao final creo que é un proceso de adaptación, de sobre todo como xogador ver o que o equipo necesita de ti para poder ganar, porque ao final isto, cando chegas á élite, o máis importante é ganar. Ao final. Perdón. Sí, dime, dime. Esta semana falei con un rapaz, se chama Andrés Nocioni. Entón preguntelle por ti. E dixen, ti. Ti que tal? Coincidiches con Jonathan ali, tal? E entón díxome que, bueno, el foi cando que estaba no Madrid naquela época, ti estabas na canteira, e díxome que es un rapaz extraordinario e que si tiveras máis mala hostia serías o MVP da Euroliga. Que verdade dixo? Bueno, quizás sí, quizás nos falta quizás un pouco de carácter balcánico, non? Para, bueno, te facer moitas máis cousas, pois vindo sobre un xogador como el, pois non che vou dicir que non lle vou facer caso, senón xusto o contrario, escoitareino porque quizás e seguramente teña moita razón. Sí. E logo xa, digo, por último neste bloque, estás no Unicaja, estás a vivir o dulce, non, do baloncesto, pero que tan importante foi o Zaragoza para o clube, para sentarte na ACB, para eses minutos, crecer en minutos, crecer en xogo? Eu víache nun Zaragoza, eu, bueno, facía os encontros do Obra, como ameazabas na tripla, sempre insistentemente, como entrabas a canastra, como ibas ao rebote. En Zaragoza, aí, digamos, o Madrid sí, formoute, pero aí é donde creciches, non? De verdade. Sí, aí creo que é donde din xa un pequeno paso na ACB, incluso o meu primeiro ano en Zaragoza tuve moi poucos minutos, non? En duda se podía seguir, se non, hasta que chegou J. Cuspinera e apostou por min. Apostou por min e deume a oportunidade, é un entrenador dos mellores que conozco, que entende o xogador xoven, e sobre todo cando eres así, necesitas que che den unha oportunidade e que sepan que vas cometer errores. El foi un entrenador que ma dou, entonces pois moi agradecido desde aquí, que me mando un saludo. Sí, Zaragoza foi moi importante, estuve aí 5 anos, axudoume a crecer como xogador, sobre todo se teño que recordar algo de Zaragoza, recordo a súa xente. A súa xente axudoume moito a crecer, cuidoume, apoioume nos bos e malos momentos, así que como a afición, gárdelle moitísimo cariño. Zaragoza, aí evidentemente todos coincidimos que eses anos servíronche para coller pouso na ACB, para sentarse na competición, para facerte un xogador ACB, a fin de contas. Pero antes de chegar a Zaragoza hubo un paso por Ourense e unha salida do Real Madrid. Cando asumes que tes que salir do Real Madrid, asumíchelo como algo natural ou costouche traballo? Máis ganas para seguir traballando. Ao final tes que velo así. Moi complicado, moi poucos xogadores poden xogar no Real Madrid, non? Pero ao final quedeime con que Ourense, un club gallego que aposta por min no primeiro ano como profesional, que suele ser moi complicado, pois a mí me axudoume moito, non? Tanto a xente alí como Gonzalo García de Vitoria, que me dou moitísimos minutos para curtirme nunha liga que non é nada fácil, non é nada fácil. Xogadores moi veteranos que saben xogar moi ben bueno, ao final pois ese primeiro ano pois sentime moi cómodo gracias a todas estas circunstancias que me rodearon. Podemos decir que non o considerache un paso atrás, sino como un paso natural para medrar, o sea, un paso atrás para coller impulso e progresar. No, ni moito menos tense que ver un paso atrás, non? Ao final é lei de vida, tens que entender que son procesos que chegan e ti telos que saber asumir e que iso te faga pois incluso traballar máis, non? Bueno, pa seguir aspirando ao máximo posible. E de Ourense a Zaragoza, como decíamos, 5 temporadas alí, quedaste co trato da xente, e entendo que co que rodea todo, ata chegar a Unicaja no ano 21. Un percorrido que desde o 21 levas alí e este tempo coincide coa evolución de Unicaja, non? Quero dicir, de unha progresión do club que vai coincidindo coa túa estancia alí. Sí, quitando un pouco o primeiro ano foi un ano moi duro tanto bueno, po club, tanto na ACB como en Europa, as cousas non saíron como se esperaba, e o club non Non estuvo, bueno, donde se merece, non? Falando dun club tan histórico como Unicaja. Pero bueno, creo que o club aprendeu, non? Soupo por que non se chegou aos objetivos, tanto o presidente como Juanma, como, bueno, toda Ivón, toda a esfera de arriba do club, fixeron un grandísimo traballo ese verán, fichando a moi bons xogadores para volver a estar, pues bueno, donde o club se merece, ¿no? Fixo un traballo excelente en verán, e, bueno, pois aí pois estamos recollendo todos esos frutos. Falase moito de Ivón e non se paran de falar de Ivón e o efecto Ivón, Ivón, Ivón. Que tanto por cento ten Ivón en realidade, aínda que sei que é difícil que podas contestar isto, que un xogador opine do seu adestrador actual, pero é tan trascendente a figura de Ivón neste Unicaja que dibuxou el, que a fin de contas é o arquitecto do equipo, no rendemento, é tan trascendente no rendemento do actual do equipo, o adestrador? Bueno, ao final Ivón é o capitán do barco, non? Nós somos marineros, como diríamos, así que sí, ao final creo que aparte de como entrenador, que o conocemos todo o mundo e sabemos pois, o gran entrenador que é, creo que tamén hai que destacar o gestor de grupo que é, porque ao final chegar a Unicaja, levar varios anos competindo contra grandes equipos, estar sempre arriba, levar unha plantilla de 14 xogadores, pois é moi complicado, ten un traballo moi difícil e creo que está facendo moi ben, moi ben, así que eso é digno de admirar tanto entrenador como gestor de grupo, que bueno, é un dos mellores. Unha pregunta que che quería facer é sobre a túa historia ca selección española. Quería che facer dúas, que me contestas as que queiras. Sempre che convocan para as ventás e logo cando é o filtro final quedas no camiño. Como se xestiona eso? Eu creo que é importante saber desa fortaleza. Digo, porque quedar, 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 son moitos anos, eh? Porque creo que empezaches no ano 17, 18, e que prácticamente has xogado todos, o sea, todas as ventás todos os anos. Que sentimento tes sobre iso? E logo, cando vimos dunha España inmensa, no?, no deportivo, hai unha responsabilidade máis forte, si cabe, por intentar proseguir a historia da nosa selección española, tendo en conta que é o maior logro e a maior honra, non? Entendo que xogar na selección española como xogador. Sí, mira, esta pregunta vas a contestar ti, en verdad. Si sabes a clase de xogador que son, como son, como crees que me sinto a quedar fora? E creo que xa sabes, non? Como me sinto. Pero ao final, aparte, como xogador, un xogador ambicioso que sempre quere estar aí no campo competindo contra os mellores, pois cando che deixan fora, pois claro, que non é un plato de bo gusto. Como podes tomar? Bueno, eso xa depende de ti. A min sempre me servía como un aliciente para volver aquí a Málaga e seguir traballando. Ao final non tes tempo pa lamentarte. Non, si ti o das todo, ao final hai un seleccionador que decide, non ten na túa man poñerte entre os 12, poñer o teu nombre. No, na túa man está ir alí, traballar e facer o mellor posible. Despois hai outras persoas que eligen se vas ou non, pero polo menos pola miña parte sempre din todo para estar aí. Que te preocupe o que podes controlar, non? Non o que está fora do teu control, non? Exactamente, eu sempre Pero non é sinxelo o vídeo, es que este rapaz no. leva, que levas? 6, 7 anos. Esta é a xestión esa é a xestión, quero dicir, o que diferencia a un gran profesional de outro que non é tanto, que non é capaz de xestionar as emocións e todo tipo de cuestións que rodean a vida do deportista. Chapó, un 10 para Jonathan, pero é a realidad. Eu A min quédame dúas ou tres cousiñas nada máis. A verdade é que estou hipercómodo nesta conversa. Facía tempo, e teño que dicilo, sí, que non me encontraba, e además o saben os dous, que normalmente salgo moi cabreado das entrevistas. O queixo, Esta entrevista que se foi queixa, unha merda. que se queixa, que se queixa. Me queixo moito, né? Xa Son viches vello, no vídeo que as miñas preguntas son todas boas, eh? Son vello, entonces teño así aquilo que. Mira, cantos anos che quedan de contrato en Málaga, Jonathan? Quédame o que ven máis outro máis opcional para o club. Veste retirando en Málaga? Crees que? Vaya pregunta, programa máis complicada de todas. Bueno, pois non o sei. A verdade é que nunca pensei en tanto o futuro. Espero que todavía me queden moitos, moitos máis anos. Todavía, pero a verdade é que, pues, Málaga é unha ciudad que me encanta para vivir. Ao final, pois, estamos construindo un proxecto moi bonito, sobre todo de poder estar aí arriba, estamos enganchando a moita xente de Málaga, o Carpena énchese en cada partido. Ao final, creo que construir algo tan bonito, pois, por que no? Ojalá sea tamén, pois me queda esa espiña de poder xogar algún día nun club galego. Tamén pode estar aí, nunca se sabe, pero a verdad que tampouco quero pensar moito máis adiante, porque ahora mesmo estou vivindo un momento moi bonito aquí en Málaga e ojalá sea moitos anos máis. Non vamos tocar aquilo de que si está tan ben funcionando isto, non vamos tocar nada e vamos deixalo así. Abriche aí a porta para os equipos galegos e eu tiña aí unha curiosidade. Este ano xogache contra dous, Leima, por desgraza, descendeu, Breogán mantén un ano máis a categoría. Despois de xogar contra eles esta temporada, que destacarías no positivo de cada un deles? Xa sabes que esta leva despois unha segunda parte, pero primeiro no positivo, que destacarías? Sí, como unha Bueno, característica. Creo que Breogán está acertando moi ben cos fichajes, ¿no?, que está facendo. Leva xa varios anos na ACB, teñen un bloque sólido, que creo que é o máis importante tamén, non?, para seguir na ACB, que está construindo un proxecto na ACB que cada ano se consolida máis, que sobre todo os primeiros anos cando subes é difícil e complicado, e creo que o están facendo moi ben a estrutura que teñen, non? En Coruña, pois, unha pena, apostaron por renovar a varios xogadores de LEB Oro, que a verdade que está moi ben, porque é un bloque sólido, que se conocen xa entre eles, ao final é moi importante, pero a veces sale cara, outra vez cruz, unha pena, non? Pero ao final, quédome que cando xoguei en Coruña, pois ver o pabellón con tanta xente, sabes, de involucrada co club, de apoialo, pois ojalá volva a máxima élite posible, porque eso é moi bonito de ver nun pabellón gallego. Eu remato, mantés vinculación con Cerceda? Pasas días na casa ou cada vez é máis complicado? No, sempre vou a Cerceda. Cando acaba a temporada, paso prácticamente todo o verán aí no meu pueblo. Ao final, teño moitas amistades, non? De amigos de toda a vida que son aí de Cerceda, e a min sempre me gusta, son un chaval moi familiar que sempre me gusta estar rodeado, pois bueno, dos amigos e da familia. Eu, en realidade, véxoche moito na Coruña, eh? Sí. Non che pido autógrafos porque non son de pedir autógrafos, non teño cara para pedirlos, pero véxoche moito na Coruña e se che ve cómodo. Eu, a pregunta é que non é de final de entrevista, pero porque bueno, sería de outra maneira, pero como te teño diante, quería che preguntar que pensas deste novo escenario da Liga Universitaria Estadounidense, no? A ti non che tocou, pero imagínache porque ti eras unha perla no baloncesto español de xoven, que pensas sobre este novo escenario da NCAA e que vai a facer que os equipos ACB lles custe moito ter rapaces de nivel, no? Bueno, hai que velo, ten moitos puntos de vista isto. Ten tanto o punto de vista como o xogador xoven que ten ante sí unha oportunidade de poder ir, pois bueno, a Estados Unidos, de poder compaginalo cunha carreira, encima que Que están facendo contratos, pois parece un pouco desorbitados, non? Que con 18, 19 anos ou incluso menos, pois son cantidades estratosféricas que bueno, que cando chas poñen encima da mesa, pois ao mellor costa dicir que non. Ao final non o sei, hai que verlo tamén desde a parte de xogador, pero tamén se o ves desde a parte do equipo, pois ao final son moitos xogadores que bueno, que van a Estados Unidos, sábese que non hai moitos cupos agora, entonces cando volvan a España se van a estar preparados para xogar na ACB, porque ao final o estilo de xogo é completamente diferente. Ten moitos puntos de vista, tanto de xogador como de equipo, pode ver con oportunidade, pero despois ao mellor cando volvas á ACB encontraste outro escenario totalmente diferente. Pero bueno, ao final, sempre digo, o xogador aí ten que tomar a mellor decisión para él. Se tiveras 17 anos, que dirían teus pais? Que dirían meus pais? Pois apoiaríame seguramente na decisión que eu tome. Poderame aconsellar, pero ao final o que eu queira, pois van a estar aí pa respaldarme. Ao final, iso é unha decisión moi moi personal, non? Ovidio, imos ca última xa. Non, nada, eu xa dixen que eu moi contento desta conversa, abriume unha persona que realmente seguía, pero non coñecía e salgo realmente satisfeito. E nada, eu desexarlle toda a sorte do mundo a Jonathan, que amplíe o máximo posible a súa estadía en Málaga, porque eso significará que eso porque hai éxito na súa carreira deportiva e porque ese club, a pesar de que é o único cancha de toda España na que me agrediron como periodista e salín dali, abriron a cabeza cun monedazo, é unha cancha que lle teño moitísimo cariño e a que, bueno, unha cidade a que lle teño moito cariño, moito apego e que me alegro dos seus éxitos. Entonces nada, Jonathan, toda a sorte do mundo, a ver si o gallá, antes de que te retires, te vemos xogando para algún club galego. Como diría Aaron Gordon cando lle mordeu o seu perro, que tiveronlle que poñer 23 puntos de sutura o vídeo, eso foi No, eso foi mala colocación. Eu estaba comentando o partido detrás do banco do Barcelona e había algo que iba dirixido ao banco que o parou a miña cabeza e rematou con Toni Bové, o mítico fisio do Barça, poñéndome unhas grapas na cabeza, sí, pero que nada, que non foi nada. Eso foi xogando. Eso es unha batallita de abuelo de contar. Anécdotas. Quería facer, Jonathan, unha derradeira pregunta, non? Antes falaches do bonito que é xogar no Coliseum e o Gallá moi pronto volvas a xogar ali na ACB, o Gallá, contra eles. Vir o Pazo a outro pabellón da ACB, a Lugo? No, tamén se viven, sempre o dixo, nos pabellóns gallegos vivense un ambiente especial. Eu creo que vexo a xente moi involucrada, vivindo moito baloncesto, por iso me alegro cada vez de ver os equipos gallegos, non? Na élite, porque sei que a xente o vai a apreciar moito, así que sempre que vou a Galicia, pois bueno, aparte de que ves a miña familia, estou moi contento, pois ver ese ambiente como xogador, pois dache ese plus de energía, non? De querer xogar aí. Pois o lazo, como sempre, o lazo e o broche, Roberto Anidos. Es que Jonathan, que queres que vos diga de Jonathan? Es que o ves falar, a humildade, o saber estar, o saber facer, apuntaba incrible, logo a lesión, logo entrar en ACB, as ventaxes estas famosas que eu creo que che fan moito callo. Estamos ante unha persona moi moi especial, en realidade moi moi entrañable, e despois de todo isto un enorme xogador de baloncesto. Ah, moitísimas gracias polas vosas palabras. A verdade é que me sentín super cómodo. Pouco máis se me poño aquí no sofá da casa falando con vos como se estuvésemos tomando aquí un café entre amigos, sabes? Tal e como me sentía. Así este tono pausado. En esto consiste o noso programa, o noso básico. En eso consiste. Baloncesto galego con xente como a ti. Persoas dun alto nivel e xogadores estratosféricos. Moitas gracias, Jonathan. Unha aperta moi grande. Un placer inmenso pola nosa parte. Aperta, Jonathan. Moita sorte. Igualmente, un abrazo, Sorte. Vémonos. Chao. Pois continuamos a letada CB, neste caso, cos partidos, como sempre, do Leima e do Río Breogán. Para elo, Roberto Anidos, Ovidio González, antes de que cada un colla o seu destino estes días. Moi boas os dous. Moi boas. Boas. Empezamos, Robert, escuitando se che parece a Epi, a partir de aí arrancamos. Yo lo he dicho siempre, estoy muy agradecido a este club, me ha dado una oportunidad de volver a dirigir un grupo potente como es este, me ha dado la posibilidad de volver a la Liga CB, que es la mejor de Europa. Entonces, ellos saben que yo estoy aquí dispuesto a lo que haga falta. Entiendo que la situación es muy complicada para ellos, para la nueva directiva. Han cogido un proyecto en el que bueno, pues no hemos conseguido el hecho de mantener en la Liga y bueno, pues ahora tendrán que hacer un proyecto como club ilusionante para volver a la ciudad y eso ya no depende de mí. Yo solo puedo ofrecer trabajo y poner las cosas fáciles a la gente que se ha portado también conmigo. Entonces, que el club quiere que yo siga, pues claro, que no, pero es un problema, creo que no ha sido nunca. Que el grupo trabaja bien, está unido, creo que en estos momentos tan difíciles, en los últimos partidos, más de un jugador podía bajar los brazos y, como os he dicho antes, todos los que han estado en la pista, creo que se nos pueden atribuir errores, se nos pueden atribuir otras circunstancias, pero creo que el hecho de no ser responsables y tener esfuerzo, a pesar de que, como os digo, pues las cosas nos han salido bien, sobre todo a nivel de porcentajes, ¿no? Pues creo que habla muy bien de todos los chicos. Un pouco máis do mesmo, non? Eu a sensación que teño con Epi, co Leima, os 100 puntos encaixados, é que están desexando que remate a tempada. Eu penso que isto se está a facer moi longo. É certo que os xogadores e Epi mesmo está intentando rematar a tempada con esa profesionalidade, non?, que se lles pide. E logo, pois, un encontro que en realidad hai moitísimos puntos, que en algún momento alguén iba a rachar o encontro. En realidade foi este Morabanc Andorra que domiñou a maioría dos minutos con xogadores moi anotadores como Harding ou como pois, o Colle, o sea, xogadores de puntos que ante esta defensa pois tiveron un encontro plácido. Na parte do Leima, pois hai que destacar o gran encontro de Burjanache, outra vez máis. Creo que no último tramo da tempada, curiosamente, cando xa se estaba todo xa máis ou menos decidido, é certo que Beca Burjanache está a ser o mellor do Leima, ademais eu penso que con moitísima diferenza. Tamén moi bons minutos de Ludwig, outra vez alternando as tres posicións exteriores na cancha. E logo, pois, o novo, que en realidad Bergue xogou moi ben, 12 minutos, 12 puntos, 5 asistencias, moito desparpaxo e pouca defensa, o sea que está perfecto, está nun clube perfecto para eso. Ideal para él, sí. A verdade que, a min a sensación que me deixou Leima, bueno, é o que dice Roberto, non? Podías esperar o mellor que dera aí un coletazo, que tratara de darlle a volta a unhas sensacións que deixan non boas en canto á implicación, o traballo, a defensa, pero tamén entendo que é moi difícil. Os vicios adquiridos ao longo de toda a temporada non van a desaparecer porque sí, nin por traballo semanal, nin por nada. Isto é o que levas arrastrando e é o que levas arrastrando. É o sino do teu equipo. Unha vez máis, Leyma pasa dos 90 puntos na casa e perde. E eso é moi moi complicado e unido a que, bueno, o rival, pois, é un equipo que ten unha capacidade de anotación, pois Andorra, realmente importante. Ten moitos xogadores que anotan moi ben e que tes que estar moi implicado en traballo defensivo para poder frealos e impedir que fagan o seu traballo. E logo o vídeo, perdona que che corte, teño que dicilo, esperábamos unha axuda dos veciños, non? Para intentar ser penúltimos, eso hundiunos un pouco máis. Sí, aí pouco teño que decir. Robert, que lectura fas dos 5025 aseeiros que estiveron no Coliseo? Bueno, eu insisto, claro, se o vedes dende a tele, veredes unha cousa, pero estar ali dá un ambiente raro. Nun encontro que foron 5000, que eu penso que a que están caendo está ben. Un bo número, eh? Sí. E o millor pode ser eses 5000 que desexa este Leyma Coruña que os teña o ano que ven, non? Eu era o que che iba a decir, o público a fidelizar, non? Sí, porque eu creo que vir a ver este encontro hai que ser moi moi do Leyma. Entón, ao mellor pois é unha base, non? E logo na grada, na cancha, nótase que isto que remate xa. O sea, isto é que fan unhas boas defensas, uns bons parciais, pero logo vanse do encontro, reciben un parcial. Non hai consistencia, non hai... Pero, bueno, se estábamos lá, pois, a pedir cando se estaban a xogar as cousas, agora hoxe entendo perfectamente. Eu creo, o sea, non lles podo dicir que estén a non ter que facer o que teñen que facer, pero que nótase moito que o aspecto mental dunha situación que se está alargando demasiado no tempo, porque aínda faltan dous encontros, pois que non é sinxelo, non? Eu quero destacar tamén o que comentou Roberto, a aparición no partido de Berg, a mí foi un xogador que me chamou a atención, porque estes que chegan novos, pois bueno, podes encontrarte un como o que chegou a Breogán, Hughes, que non aporta absolutamente nada, ou un que deixa sensacións ou eclosiona, hai outros que eclosionan. Gran, cando veu debutou con Lugo, eclosionou, gañou o partido el. No caso de Bergue, a mí o que vexo é que deixou interesantes cousas, é un tipo que ten manexo de balón, que ten puntos nas mans, que pode axudar, e a min eu destaco, sinceramente. Pois, se vos parece, imos co partido xogado en Granada, que facía antes referencia o bon de Roberto. Escoitamos a Luis Casimiro e arrancamos, pois. El no haber estado bien hoy en defensa, el no haber competido el partido como nos gustaría, no nos debe quitar la visión del muy buen trabajo que se ha hecho, pues, durante muchos meses para llegar a esta situación donde posiblemente nos tendríamos que jugar la vida tanto en Girona, Lleida o aquí y hemos llegado, pues, sin esa necesidad ni esa tensión competitiva que requeriría los partidos igual si hubiésemos llegado igualados, ¿no? Bueno, es difícil ganar cuando no defiendes y hoy, pues, la verdad es que no hemos jugado defensa, demasiadas bandejas, demasiado fácil lo hemos puesto y posiblemente por esa falta de tensión competitiva que por mucho que queramos intentar que los jugadores y que estemos todos metidos para competir e intentar llegar al máximo, pues posiblemente esa falta de tensión competitiva pues nos haya hecho pues estar jugando sin defensa, ¿no? En ataque, bueno, pues hemos ido haciendo, pero es muy difícil ganar un partido cuando no tienes defensa. Bueno, non vou ser eu quen lle leva a contraria a don Luis Casimiro. Eu creo que ten razón no que dice. Breogán non defendeu, non saíu coa actitude defensiva necesaria para facerlle un favor aos veciños da Coruña e facerse un favor a sí mismo, porque Río Breogán estaba defendendo o posto número 11 que perdeu despois de dúas ou tres prórrogas que houbo no partido de Zaragoza, pero perdeu esa posición. E non saiu con actitude defensiva. E iso o penalizou dunha maneira importante. Agora ben, dito isto, tamén hai que contextualizar a situación. É moi complicado a profesionais que acadaron os obxectivos principais, os obxectivos top, manter ese punto de intensidade. E é máis difícil cando tes dificultades para executar o teu plan de partido. E Breogán está tendo serias dificultades para executar os plans de partidos, sobre todo na ofensiva, porque non ten referentes. Hoxe en día o único referente que ten na ofensiva é Grant. Marchou Hilliard, marchou outro referente e aos outros equipos resultalles bastante fácil ou polo menos, se non fácil, non lles resulta complicado atar en curto a Río Breogán. Volveu a haber unha pésima porcentaxe en lanzamentos de tres e estamos no de sempre. Breogán non hai tiro de tres, pois non hai party. E isto foi a fin de contas o que pasou. Parece hacia o final o que iba camiño dun auténtico desastre de perder de 20 ou 30 puntos, pois se asustou. Eu entendo tamén que Granada chegou ata onde chegou, Breogán aí recuperou algo de terreno, sacou unha derrota non digna, porque todas as derrotas son indignas, pero polo menos non vergoñenta, e perdeu un chanzo na clasificación que, bueno, que pode recuperar. Se recupera enerxía, pois pode gañarlle a Gran Canaria, pero para eso hai que recuperar enerxía. E destacaría os minutos de Touré no 5, o tempo que estuvo, bueno, foi un tipo importante, eu creo que tanto na pintura como na anotación, e eu creo que lle está dando motivos a Luís para confiar nel nestes partidos que quedan. Eu creo que o Granada que xoga coa urxencia, non, de que aínda non está descendido matemáticamente, eso foi un estímulo maior, non, para xogar contra este Breogán. Cando ao Breogán non lle entran as triplas, nada. Kurucs, que bon é, o fichaxe do ano para o Breogán, pa min. Aproveitamos, Robert, para adiantar que a semana que ven estará connosco en o noso básquet. Es que las deixo así. Eres así. E logo Mabra, tremendo tamén, digo, o fichaxe, non?, que fixo trocar todo neste equipo, seguramente. Eu creo que Hilliard era moito máis importante do que eu pensaba neste programa, moitísimo máis. E logo o Granada, pois bueno, apuntalando co base, co Roseli, logo cos aleiros, Valtonen, na defensa con Visconti, Noah por dentro, o sea, apuntalou todas as partes da cancha, foi un, digamos, equipo superior a este Breogán. Sí, eu teño claro unha cousa, eu cando vin o calendario, a xornada, como iban horarios e tal, dixenlle: "Que mal lle ven a Breogán este partido aquí". O sea, a Breogán lle interesaba xogar hacia final de que os rivales de Granada tuveran gañado ou non os seus partidos, pero cando menos o houberan xogado. Antes falaba Robert de que na Coruña a xente e os propios xogadores están desexando que remate a temporada. Eu creo que tanto en Lugo non, en Lugo queda un partido, debe de ser unha festa para despedir o equipo despois dunha grandísima temporada, non pode haber, nos xogadores non pode haber brazos caídos, pero na afección tampouco, eu digo porque se escoitan voces por aí de que a xogadores que antes reclamaban unha renovación ou exixían a renovación deses xogadores, ahora xa non nos valen e ahora xa non son xogadores do Breogán, ou incluso algún se atreve a decir que non son xogadores ACB. Bueno, eu o que diría é que Breogán cumpliu os obxectivos desta temporada, hai moito tempo xa que cumpliu os obxectivos desta temporada, quédalle un partido para despedir na casa e agardemos que seña un partido de festa e que para agasallar a un equipo que rendiu por riba, creo, das súas posibilidades e que agora, tal e como quedou confeccionado, pois compite co que pode e o trata de facelo da maneira máis digna que pode. Vou meterme nun charco e preguntarlle dúas cousas ao vídeo. Giliar, gustalle moito Lugo, gustache algún xogador de Granada? Mira, a mí me gustan os xogadores do Breogán, sinceramente. Pero gustouche algún? Vou dicir unha cousa. Eu publiquei o día que perdimos en Granada, pouco de perder, que eu consideraba estratégica a renovación de determinados xogadores do Breogán. De Atic, de Aranitovic, incluso de Nakic, creo, sí. Creo que dixe. E cando digo estratégica, me refiro porque cando fas un equipo, o sea, tes que saber a que queres xogar. E tes que crear, como incluso creo que Tito outro día esbozaba un pouco por aí, a estrutura do equipo que queres e despois meter as pinceladas dos grandes xogadores. Pero o difícil é meter a estrutura, a consolidación. E Breogán debería, a nivel estratégico, de asegurar a continuidade de ese núcleo duro que ten. É moi complicado renovar a Kurucs. Lle preguntaremos a semana que ven. Teño curiosidade por saber que é o que contesta. É prácticamente imposible renovar a Gran polas ofertas que ten estratosféricas, totalmente estratosféricas, non só ao alcance do Breogán, sino ao alcance de poucos clubs. E de Granada ficharía? Sí. Inalcanzable? No há. Sería o primeiro xogador que ficharía para o Breogán. Eu, sinceramente. E despois, a partir de aí, o nome que está en boca de todo o mundo, Valtonen. Pois que queres que che diga? Sí, pero xa depende de quen teñas no escolta. Renovas a Kurucs, fichas a Valtonen? No. Así cho digo. Eu non vexo de titulares a Kurucs e a Valtonen no Río Breogán. Entón xa depende de outras cousas. Pero a mí me dices, que ficharías de Granada? No há. Vale, queda aí dito. Robert, Abu Dhabi, que esperas a atopar ali? Bueno, unha Final Four, como sempre, apasionante, dous encontros que en realidad poden gañar calquera. E rogo a Deus que non sexa unha final griega porque ali vai reventar todo. Pero, bueno, a cidade Euroliga, non?, que tomou a decisión de xogar fora de só europeo. Vamos a ver que significa eso, non? Vamos a ver o ambiente que vamos a ver ali no pabellón, o Etihad. A prensa xa o hemos notado, moita prensa europea ha quedado fora das acreditacións, porque claro, porque había prensa árabe que quere entrar no pabellón. Entón é todo un escenario novo, bueno, a ver como está a acontecer o que é o espectáculo. As entradas agotáronse en 6 horas, os 4 adestradores son de primeiro nivel, os 4 equipos son os mellores da liga regular de primeiro nivel, e como sempre o que teña menos medo a gañar será o que gañe. Eu firmo un duelo ata Mansaras. Tranquilo, xa vai na semifinal. O sea que... O sea. Pois antes de rematar quería que valorades, bueno, o que foi o soberano da xente antes de que eso lévese agora con Claudia Soriano ao que? A escoller as camisetas, os premiados nas camisetas, non? En canto Breogán e Leima, decir que no Breogán quedou un base, Grant, 257 votos, e Taylor, Brandon Taylor, 207, no Leima. A xente é a que vota e ten todo o dereito do mundo e leva a razón sempre. Que opinades ao respecto? Pois que boa, a xente é soberana, hombre. Eu niso son moi mal político porque eu digo que para opinar hai que tener coñecemento. Pero, dito esto, sí, está claro que Grant xunto con Hilliard, ¿no?, foron as espadas deste Río Breogán, os que poñen os puntos, que eso é o que lle gusta o gran aficionado. Hilliard Robert quedou de terceiro e no medio entre Grant e Hilliard estaba Mabra. Mabra, claro. Eu, se escollera, escollería Mabra, pero bueno. E logo, pois es que en realidade no Leima o fichaje que realmente cumpliu foi este home. Así que de aquí se foi pa Virtus de Bolonia, se foi por unha enorme oportunidade. E mira, está a decir o vídeo que Grant xa ten ofertas. Está claro que si xogas ben en ACB é un escaparate inmellorable, non? Entón, el está xa na Virtus de Bolonia, pero deixou unha impronta moi boa aquí, unha persoa implicada, tanto fora como dentro da cancha, e me parece unha elección acertada como outra calquera. Pois agradecer a presencia dos dous, das entrevistas que fixemos, o vídeo, sigues en plena forma, ou mellor aínda, notas o gimnasio. Unha pausiña e imos directamente xa co sorteo das camisetas. Boa noitiña, unha apertiña, como sempre. Chao. Pois o espacio máis esperado entre as dúas laretadas da ACB e a laretada de Primeira Federación. Susana, que tal de vacacións? Como andas? Que tal? Bueno, yo vacaciones pocas, José Luis, ya sabes que yo siempre tengo algo que hacer, pero vacaciones de baloncesto, bien. Y tenemos el orgullo y el placer de recibir a la persona que luego hablaremos más votada por vosotros en estas votaciones, valga redundancia, para el sorteo de las camisetas. Claudia Soriano, que nos recibe desde la concentración de la selección española en Mallorca. Hola, Claudia, muy buenas. Buenas, gracias por tenerme. Hoy un placer inmenso. ¿Qué tal, qué tal la experiencia que estáis comenzando en Mallorca? Bien, bueno, hoy acabamos de llegar, hemos comido todo el equipo y esta tarde pues empezaremos a entrenar, pero bueno, buen ambiente, en estos sitios siempre se respira, pues eso, buen ambiente, buena gente y entonces estoy contenta. Y felicidades también por tu fichaje por Perfumerías Avenida. Bueno. Se puede decir, ¿no? Me imagino. Bueno, no hay nada oficial. Entonces. ¿Pero podemos felicitarte igualmente o no? Bueno, por la campaña que he hecho este año en Ensino, sí que me podéis felicitar. Susana. Buenas tardes, Claudia. Bueno, yo no me extraña que haya sido la más elegida, eras mi favorita también, aunque yo no votaba, pero eras mi favorita. Creo que hiciste una campaña espectacular, que creciste muchísimo este año. Muchísimas gracias. La verdad que yo estoy muy agradecida porque me han permitido crecer y me han dado el escenario para hacerlo, entonces estoy orgullosa de mí, pero también estoy muy agradecida por el entorno que he tenido, que me han permitido pues estar donde estoy ahora. Pues vamos con lo que más esperáis. Equipo, equipo y con la mano y voz inocente de Claudia Soriano. Vamos a comenzar por la camiseta de Aicargo Booking Ourense, firmada por toda la plantilla, en la cual Rafa Lisboa, 129 votos, Diogo Brito, 118, Mut, 96, Sergio Rodríguez, 11, Mendicote, 7 y Ogusipe, 3. Claudia, vamos a empezar a trabajar entre el número 1 y el número 1246. Venga, pues el 972. 972, lo buscamos aquí rápido. ¿Por qué no? Pues claro que sí, lo buscamos aquí rapidito, rapidito, y es para Susana Gómez, la camiseta del Ecargo Cooking. Susana Gómez, no es Susana García, podía ser, pero no lo es. Casi. No lo es. El número 972. Y nos vamos con la camiseta del Monbús Obradoiro. ¿Quién ha ganado entre la votación de la audiencia de O Noso Básquet? Vamos de menos a más. Oliver Estevich, 7 votos, Alex Galán, 8, Nacho Varela, 17, Davison, 38, Balvin, 76, Bronsiaski, 104, Sergi Quintela, 126 y, como ya os imaginaréis, Alex Barcelo, 186. Muy bien. El número, Claudia. Pues venga, uno pequeño, el 20. El 20, que también tiene derecho la gente que empezó votando los primeros días. Tienes toda razón del mundo. Y estamos buscando y encontramos en el número 20 a alguien que se llama Rubén 97. Rubén 97 en su mail. Ese es el premio de la camiseta de la plantilla completa del Monbús Obradoiro. Y en ACB, un cubre precioso firmado por toda la plantilla de Leima Coruña. A ver qué haces, Claudia, que hay gente que está pendiente de ti. Uf. La votación es Ángel Núñez, un voto, Tomás Eurtel, 14, Phil Scrap, 27, Zonkins, 102, Dianier, 104 y Brandon Taylor, el que tuvo más votos, 207 votos. Muy bien. Pues entre el 0 y 1246 en tu mano está. El 333. 333. ¡Buah! Vamos a por él. 333 buscamos y déjame ir buscando aquí en el ordenador. Asociación Software Basket. Venga. Es a Muy quien bien. le ha tocado. Asociación Software Basket. Y queda la del equipo más cercano a ti en esta temporada, el Eche Río Breogán. Eric Quintela un voto, Jordan Saco 14, Atic 23, Nakic 37, Mabra 87, Grant 257 votos. 257 votos para Day Day Grant. Claudia, en tu mano nuevamente. Pues mira, vamos a ir para arriba otra vez. El 802. El número 802 lo apuntamos para que luego no se nos olvide y nos vamos a buscar a la persona que se llama Fátima Docio Rodríguez. La camiseta firmada por toda la plantilla del Breo. Y ahora, Susana, ahora, Claudia, nos metemos en las femeninas. Vamos a el turno del Mucho Baxi nivel en Ferrol. Galicia, ¿eh? Mucho Hombre. nivel en Galicia en general. Madre mía. Y tu parte gallega es muy importante. El 50%. Un abrazo a Fina y a tu padre también, por supuesto. Y vamos con la parte de Baxi Ferrol. El número, en este caso, lo va a escoger Susana. Y la votación es Ángela Matais, 108 votos, Pospisilova, 127 y Blanca Millán, 186. Susana, ¿un número? El 10. Caray, el número 10. Fácil. Número bajito, corto y, como se dice en estos casos, a la mano. Luis Seoane tiene el premio de la camiseta del Baxi Ferrol con el número 10. Y el Celta de Vigo, Susana, también te lo dejo a ti para el cierre final de Claudia con el Ensino. Matea Tadic, 54 votos, Clementine Sanson, 97. ¿Y el número? El 101. Capicúa. El número 101. Buscamos y damos la camiseta a Flequiastur, así se llama en su correo electrónico. Flequiastur. Y ahora cogemos un poquito de pausa porque esta clasificación es tremenda, tremenda, tremenda. Votos del Ensino, Claudia, 553. Laia Lomana, 11. Esther Castedo, 42, tus compañeras. Lidia Yomi, 79. Y Claudia Soriano, 421 votos. Claudia, Madre merecidos, merecidos y enhorabuena. Una gran Les he temporada. engañado, les he engañado. Y por favor, la siguiente vez que no pongan, me envía el mail directamente obligado por Claudia Soriano. Que no ponga eso la próxima vez. No, hombre, Pues no. vamos a buscar el número. El que tú ¿Lo decidas. sigo yo? Sí, claro, hombre. Pues La protagonista. Mi dorsal, el número 3. El número 3. Y el número 3 corresponde a Mar Castro. Mar Castro Yo lo tiene la conozco. camiseta. Ah, sí. Ah, pues mira. Parecerá que está mañana, parecerá que está mañana. Pues mira, Mar Castro tiene la camiseta de Claudia, o sea, del Ensino. No, amañado para nada. No, amañado. no, claro que no, esto es el azar. Ya para concluir, si te parece, con Susana adelante, un análisis rápido de lo que fue el final de temporada, tanto de Susana como de Claudia. Yo creo que ha sido una temporada con muchísimas tensiones. Al final hemos estado muchas jornadas peleando por la salvación, aunque no fuera el objetivo de principio de temporada. Y creo que a la que lo conseguimos nos relajamos un poco y esa tensión nos jugó un poco en contra. Entonces, para mí no ha sido el mejor final de temporada. También estábamos muy cansadas porque al final cuando te juegas cosas tan fuertes, la tensión, la presión no juegan a tu favor. Pero bueno, el trabajo ha seguido siendo bueno y yo estoy muy contenta, estoy orgullosa de mis compañeras, de lo que hemos peleado y de ver cómo hemos sacado carácter en cada partido hasta el final de todo. Y para concluir, Claudia, entiendo que hubo unas personas que estuvieron sin fallar semana a semana al pabellón, al Pazo Universitario. Me gustaría que tus últimas palabras fueran dedicadas a la afición del Ensino y también, por ende, a la afición del Celta y del Baxi Ferrol. Yo sé que en Galicia la cultura de baloncesto es increíble. Lo he vivido en dos clubes diferentes que han apostado mucho por el baloncesto femenino, por los equipos, y esto no se entiende sin los aficionados. Entonces, yo ya se lo he dicho, porque se los dije a los de Ferrol cuando me fui de ahí y se lo he dicho a la gente del Ensino. Muy agradecida. Nosotras al final acabamos jugando para ellos y nuestro trabajo es por ellos, porque ellos vienen semana tras semana a vernos y animarnos. Entonces, lo nuestro no tendría sentido sin toda esta gente. Que sigan haciéndolo, que animen a más gente para ser más cada año en el Pazo. Ojalá cuando vuelva haya el doble de personas. Y ya está, y que siga así, que es muy bonito ver crecer el baloncesto femenino. Susana, agradecerte toda la temporada que has estado con nosotros, ilustrándonos sobre lo que se ve y lo que no en el baloncesto femenino. Gracias, Susana, como siempre, nuestro gran referente en el baloncesto. Gracias a vosotros, fue un placer colaborar con vosotros y os deseo mucha suerte y que el año que viene sea estupendo para los equipos gallegos y para Claudia. Ya estaremos contándolo. Claudia, mucha suerte en Salamanca y esta semana con la selección. Un abrazo y un beso de toda Galicia para ti. Chao, muchísimas gracias. Adiós, adiós. Pois continuamos ca letada de Primeira Federación, o playoff. 1-1, Sergio, poñemos cara de póker ou cara de que isto consíguese? Que cara temos que poñer? Moi boas, Andrés. Hola. Hola, Andrés. Hola a todos. Eu poñería, non sei, cara de póker. Porque, a ver, pode ser unha esperable, non? Despois dos dos primeiros partidos e vía xa a Palencia con este eu creo que tampouco é ningunha, vamos a poñernos moi tolos con esta situación, non? O preocupante é as sensacións que a mí me deu o Obradoiro, non? Nos dos partidos. No, escoitamos, se che parece, a Félix e desde aí retomamos. Escoitamos a Félix. Pero es que ha habido muchas acciones en las cuales ni tan siquiera hemos sido capaces de poner el balón en las manos del manejador. Barceló ha hecho, si no estoy equivocado, hace dos tiros a canasta y uno de ellos es en un final de posesión, es una posesión que nos comemos y hay varias de esas. Entonces, bueno, ellos han tenido un nivel físico que nos ha sacado. Y uno, es decir, en el tercer cuarto nos anotan 28 y habían anotado entre los dos anteriores 31. Y hemos dejado de defender, hemos cometido bastantes errores tácticos y hemos dejado muchos momentos dejar de seguir el plan de partido. Y eso es algo que no nos podemos permitir en un playoff. Bueno, sí, Félix é un adestrador que se manexa moi ben nas roldas de prensa, non? Sí, fala das situacións que pasou no partido, pero no primeiro partido foi un partido de moitísima tensión a vivida no Sar, por certo, no primeiro partido creo que 5.500 espectadores e no segundo 5.800 ou unha cousa así, é dicir, unha barbaridade de xente que acudió ao Sar, un ambiente sobre todo no primeiro partido dos vellos ambientes do Sar en ACB e aí Obradoiro, non sei, hai unha situación, sobre todo un ataque que é moito batiburrillo os ataques de Obradoiro, cada un vai un pouco facendo a guerra pola súa conta e creo que cando Luca Fagiano estuvo ben, eu creo que é o único base puro que teñen e anótase moitísimo en pista, e eso seguramente no segundo partido acusaron, son dos partidos en 2 días. Fagiano ven de, pues, nunha temporada que estuvo sin competir e ten 36 anos, e eu creo que eso o equipo o notou moitísimo. No primeiro partido houbo ese momento de mediado último o derradeiro cuarto que apareceu Sergi Quintela e tuvo aí 2, 3 minutos excepcionais, ¿no? En ataque, en defensa estivo moi ben Sergi sobre a marca de Kunkel, provocoulle unha falta en ataque moi importante, que foi un dos xogadores máis destacados, eu diría Sergi e Stevic. Eu cando vin os minutos que xogou Stevic, tan só 8 minutos, eu pensei que xogara moitísimo máis. E Stevic dalle outra... Sabe xogar a baloncesto, sabe de que vai o playoff, é un tipo duro, é un tío que dirixe aos demais, é un adestrador en pista, e ante un equipo como Palencia. Palencia non ten ningún problema de facer faltas. Palencia nas entradas de cuartos, o minuto 2, minuto 3, xa prácticamente estaba en bonus, non? E non le preocupou en absoluto. E Palencia veu a facer o seu partido, e o seu partido é asfixiar aos exteriores do Obradoiro. É dicir, que ya note Balvin, que ya note Brodziansky dentro, o importante era que no eliminar de ecuación o tiro de tres. E iso conseguiu. Ao final, repito, o primeiro partido, por detalle, sobre todo a actuación de Sergi Quintela, pois puxo un cero. No segundo partido, o equipo, na primeira parte, sobre todo no segundo cuarto, estuvo moi ben. Estuvo moi ben, ademais, con un quinteto inesperado, desos quintetos raros que coloca Félix Alonso en pista, é dicir, con ese quinteto soubo ler moi ben os cambios defensivos de as zonas de Palencia e sobre todo atopou as esquinas que non as atopou en ningún momento durante os dos partidos. É dicir, eu creo que Mikovic non estaba no radar do scouting de Palencia, entre Mikovic e Millán Jiménez na outra esquina, por de aí castigaron a Palencia e se foron 10 arriba. O increíble é a entrada do terceiro cuarto. Eu que non entendo dos adestradores, tú, con ese quinteto que te pon 10 arriba, non sei porque a entrada a volta de vestuarios, pois recuncas o quinteto inicial, que ni fu ni fa. É dicir, tú sais con ese quinteto e que Palencia, a ver que fai Palencia, a ver que fai, si se volve a colocar en zona, que movimento fai Palencia, e se che vai mal, isto non é fútbol, cambias. E aí encaixou un 0-7 nos primeiros minuto e medio, 2 minutos,. E se acabou el partido. O Obradoiro, dunha forma incomprensible, empezou a baixar brazos, e Palencia empezou a entrar, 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 o que non fixera durante a primeira parte foi na segunda. Pois Bor, Wintering, o pivot, que nunca me sale o nombre, Ruivic e todos estos, pois acabaron ca resistencia do Obradoiro. Bueno, eu penso que todos os que estamos, vemos un poquiño dende fora, levamos un pequeno, non sei se chasco nos dous encontros. Eu pensaba que o Obradoiro ia ser moito máis dominante no polos dous encontros, aínda sabendo que Palencia é un equipo mellor feito do que a xente pensa, son xogadores que coñecen ben a liga. A min Alec Wintering é un xogador que me parece determinante cando está ben. É certo que nos últimos partidos estivo tocado dun nocello, penso, e agora volve a estar moito mellor e para mí un xogador é determinante. Tamén ostra, pois mira, como a ti non me sae o nome, Kunkel, bueno, non me sae o No, nome. Kunkel é o tirador, o pivot, o Krivinch. Creo que é o nombre, que me perdonen, se alguén nos ve de Palencia, o nome do xogador. É un xogador tamén dunha calidade inmensa. Despois, o que me sorprende tamén, especialmente no segundo encontro, bueno, que unha primeira parte, bueno, máis ou menos ben, que se vai o Obradoiro de 10 o descanso, cunha sensación de que, bueno, que pode ser a segunda, e de repente o que dis, cando o equipo mellor xoga, cando o equipo mellor está xogando, volve ese cinco inicial con Brodziansky, con Balvin, con xogadores que non estaban rendindo. Chama a atención que Brodziansky acaba oi, Brodziansky, perdón, que Balvin acaba cun 15, un 20 de valoración, 18 de valoración, nun encontro no que fai un menos 17 de combinado. Claro. É dicir, moitas veces a xente quedase nos números de que fixo un bo partido, é dicir, pero estando el na cancha perdiches de 20. Entón, é para facelo mirar o que dis ti, o mellor o que ten que facer Félix é buscar unha combinación de xogadores menos estudiados do que están Brodziansky, Balvin, de que está Quintela, do que está Barcelo, e xogar con outro tipo de xogadores que funcionaban, é o que dis ti, non sei se por un acordo de contratos de que teñen que ter unha X minutos en pista ou algo así, pero é certo que como decía meu pai cando competía noutra modalidade, decía: "Se algo funciona, non o toques", non? É dicir, entón, pois, se funciona, pois sigue con esa rotación, incluso metendo a Balvin e a Brodziansky uns poucos minutos, pero mantendo a dominancia dos outros xogadores. Que pasa? Que agora marchas a Palencia perdendo ese factor cancha, e Palencia na casa é un equipo rival moi, moi, moi complicado. Hai que ver como reacciona Obradoiro neste terceiro encontro, que penso que é clave, porque no cuarto parece que baixa un pouquiño o pistón Obradoiro en cuanto a rendemento. Que xustes, no, Sergio, Andrés, que axustes pensades que pode facer Félix de cara aos partidos a celebrar ali na Bombonera? É que eu creo que é moi difícil agora facer hombre, podes facer unha serie de axustes, pero é moi difícil cambiar a situación de Obradoiro. Ven de mes e medio, 2 meses, cunha tendencia á baixa, por así decirlo. Eu creo que non hai roles definidos. Eu creo que o problema que ten o adestrador do Obradoiro é que ten demasiados xogadores. Entonces, Pode ser. É dicir, con 12 xogadores algún ten que deixar de xogar. É dicir, tú tes que dar a cada xogador o rol. O que non o entende é o seu problema. Eu creo que pasa. É dicir, tú non podes... Barcelo non pode... Non fiches a Barcelo para xogar 10 minutos. Non, eso está claro. Que Marcelo Dicía un adestrador do Club Ourense Baloncesto, xa non me acordo, non quero dicir o nome porque non me acordo ben, pero dicía moito tamén en roldas de prensa que o que di Sergio, a preparación desta ronda de cinco encontros fala antes de comezar agora mesmo, inda que fagas catro cambios ou catro detalles, ti non podes cambiar a forma de xogar do equipo para estas cinco, porque os scoutings están feitos, está todo feito, é dicir, agora mesmo o Obradoiro ten a parcela exterior bastante anulada, é unha evidencia, non a nota de fora, e vai ser moi difícil que para o terceiro encontro atope unha solución clara para que Costello, oigo Costello iba a decir eu, sí, Costello, Barcelo, meta 30 puntos no seguinte encontro. É certo que hai que recuperalo, ten que xogar máis minutos, pero é certo que agora mesmo a parcela exterior é de Palencia. Sí, pero é que ademais tú analizas e dices cuántos manexadores ahora ten o Obradoiro? Ten Barcelo, Luca Fallano e quizáis e Nacho Varela, ¿no? Porque Sergi Ten certos momentos, pero Sergi non é un base ou un escolta para xogar como el sabe e nada máis. Entonces eu creo que Palencia o ten claro. Anulo, ao dixo ademais Luis Gil, é dicir, rebaixar os seus acertos nos tiros de tres, que ademais no primeiro partido tirou moi pouco Obradoiro, e o equipo que non perder balóns por parte deles. E aí eu creo que el lle dá igual que as canastas que anote Balvin ou Fabianski no interiores, é dicir, si anula o lanzamento exterior, pois creo que pensa que ten moito gañado, non? E depois no segundo partido, por exemplo, hai un momento no terceiro cuarto que xogan con Brodziansky, e Brodziansky pois fai tres ou cuatro canastas seguidas, pero de repente deixaron de volver a xogar con Brodziansky, liáronse en ter uns balóns por arriba, cortando balóns, unha cousa que a mí é o que me preocupa é o ataque do Obradoiro. Non hai un bloqueo escalonado, non hai un bloqueo claro, non hai unha saída para un tirador. Pero levas tempo con eso, Sergio. Levas tempo reclamando o mesmo, non? Reivindicando o mesmo. Pero é o que hai, ves as porcentaxes, ves os lanzamentos que fai o Obradoiro de tres, non é que se vaya, é como un partido que foi 40 puntos, pero non tes a Palencia de diante. Xa. É dicir, e non tes equipos grandes, entonces ese é a situación que eu vexo complicada, non sei se o que vai a cambiar de cara ao venres, e hai outra situación ahora, é que pode haber unha incorporación do Obradoiro, eh? Leimanis a súa ficha está activada. Se lesionou a principio de temporada, 6 meses sen xogar, está adestrando, leva como 3 ou 4 semanas adestrando co grupo. A mí o que me dixeron é que estaba adestrando, que las metía de todos os colores. E eu creo que nestos momentos teñen dudas. E creo que a duda principal é o que pode pasar dentro do grupo se deixas fora un xogador dos habituais. Ratti xa non está, xa o deron de baixa, xa se marchou, e onte, bueno, domingo, nos enteramos de que Leimanis tiña a ficha activada. E a mí non me extrañaría nada que aparecese Leimanis. Palabra de Sergio del Pon. Non me extrañaría. Hombre, sería un pouco sorprendente, eh? Leva 6 meses sin xogar e tal, pero eu nunha plantilla tan larga e vendo, por exemplo, que se está aportando para Davis. Non sei que te pode aportar Limani despois de tanto tempo sin xogar. Pero bueno. Pois igual 5 minutos, 5 minutos de talento para darlle unha volta a un partido. Sí, porque Davison o encontran, e se non o dan encontrado nos últimos partidos, e xa son uns cuantos para atrás, non o vas a encontrar nestos dos partidos ou tres que van a ser decisivos, non sei. E entonces esa é a dúbida que teño nestes momentos. Andrés, imos rematar, Sergio, imos rematar un pouco avanzando a ver que pasa este fin de semana. Que decides? 2-2, 3-1? Jo, eu quero pensar que vai ser 3-1, pero a vista do xogo do Obradoiro, penso que vai ser o que falaba antes, determinante o terceiro encontro. Se gaña o terceiro encontro, sí que hai posibilidades de que sexa un 3-1. Se perden, vexo, uf, moi, moi, moi negro, moi negro, moi negro. Eu penso que o terceiro encontro do venres é fundamental e todo o mundo ten que estar moi enchufado aí para sacar ese encontro. Eu son da mesma opinión. Eu decía que o primeiro partido da serie é moi importante, o gañalo. O Obradoiro gañou, eso sí, digo, con moitísima tensión. Eu creo que eso, eu pensei que iba para o segundo partido, que eso ia facilitar moitas cousas, liberar un pouco esa tensión de ir xa con 1-0, e de feito, tal como se desenvolveu a primeira parte, eu estaba convencido que se o Obradoiro nos inicios do terceiro cuarto mantiña esos 10 puntos, iba a 12, 14 durante os primeiros 5 ou 6 minutos, eu creo que Que ia incluso en gañar con certa facilidade o partido. Todo o contrario foi unha sensación de impotencia absoluta por parte de todos e por parte do público, que intentou reaccionar en determinados momentos, pero vendo que había sobre a pista, hasta o público pois baixou os brazos. Pois moita sorte, Obradoiro, faltaría máis, a ver si a semana que ven xa está pechada este playoff con vitoria para o equipo santiagués, ogallá. Ímonos cara a Madrid con Miguel Méndez, unha sorpresa, unha entrevista onde están os dous irmáns, Darío Méndez e Miguel Méndez, seleccionador nacional femenino de España. Sergio, unha apertiña, e Andrés, felicidades atrasadas, unha apertiña. Gracias. Estamos na Veña, semana chao, da chao. felicitación, Sergio. Sí, nos cumpleanos, a xente estáse facendo maior. Hasta loguiño. Chao, chao, chao. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Pues las mayores de las suertes para Obradoiro en Palencia, claro que sí. Y continuamos. Hago un silencio porque esta entrevista llevaba toda la temporada deseando realizarla y por fin lo hemos conseguido en el penúltimo programa. Que no ofenda a nadie, los hermanos Méndez. Dentro del baloncesto es un apellido de 6 letras, pero demasiado grande, muy amplio y lleno de mucha calidad. Darío, como siempre, muy buenas, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás, José? Buenas noches. Y recibimos con nosotros al seleccionador nacional y alma mater del baloncesto, se puede decir casi así, en la ciudad olívica. Miguel Méndez, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, buenas noches. Nos recibe desde la concentración de la selección española en este momento. Y yo aquí, como si en estos casos, casi que sobro. Darío, todo tuyo, como si estuvierais en casa. Como si estuviéramos en casa, mejor no. Entonces, nada, yo te quería preguntar una serie de cosas, pero sobre todo te voy a preguntar por cosas que desconozco, ¿no? Por ejemplo, cómo es el proceso en la confección de la selección. Es decir, a la hora de escoger jugadoras, después cuántas gentes tenéis en seguimiento, acaba de salir ahora la novedad de la España B, que nos expliques un poquito todo eso, ¿no? El proceso de la selección y cómo hacéis. Bueno, pues el proceso parece sencillo y es sencillo en su forma primitiva. Tenemos que tratar de traer a las mejores jugadores posibles que hagan el mejor equipo posible para representar a nuestro país. Esto se trata de una selección absoluta. Pensamos, por supuesto, en el futuro, pero un futuro normalmente a muy corto plazo, porque tenemos que representar a nuestro país en campeonatos y obtener la mejor clasificación posible. Por lo tanto, cada vez tienen que venir las mejores jugadoras sin atender a fecha de nacimiento o a otro tipo de cosas. Es verdad que en el proceso en el que estamos ahora, que es el final de un ciclo olímpico y el comienzo de otro, el encargo de la federación es tratar de crear un nuevo equipo. Hay muchas jugadoras, algunas que se han retirado, hay un cambio generacional muy importante y lo que buscamos es tratar de construir un nuevo equipo que en el europeo del 27, dentro de 2 años, pueda competir a alto nivel, buscando los primeros puestos de la clasificación y buscando la clasificación olímpica en ese año 28, que es lo que cerraría otra vez el ciclo, ¿no? Entonces, en estos 2 años, tanto en este europeo 25 como la posibilidad de estar en el Mundial 26 del año que viene, pues se trata de hacer ese cambio generacional, de darle minutos a jugadoras jóvenes que están empezando, de consolidar un núcleo de la selección de jugadoras que ahora mismo están entre 24 y 27 años, que serán la base, el núcleo, el core de la selección durante estos 4 años, y ponerle las pinceladas de experiencia, de conocimiento del juego de jugadoras más veteranas y sobre todo la entrada de un 50-60% del equipo de jugadoras jóvenes. Para eso, pues obviamente hay un seguimiento exhaustivo durante todo el año, tanto en este caso del seleccionador, que hasta ahora se dedicaba única y exclusivamente al trabajo de federación, como a todos mis ayudantes, y a un gabinete técnico de federación donde hay, bueno, pues un seguimiento muy importante de todas las categorías y de todas las jugadoras, incluso de las que están fuera ahora mismo en Estados Unidos en su etapa universitaria. Hay un seguimiento al día a día, seguimiento médico, seguimiento de fisios, bueno, pues tratando de conocer su estado actual y tratando de prever su posible rendimiento cuando están con nosotras. Siempre da la sensación, sobre todo últimamente, ¿no?, que cuando parece que las cosas pueden arrancar o están bien o, bueno, nos vamos con una idea de equipo, esa sensación de que siempre pasa algo, ¿no? Raquel Carrera, Gustafsson, forma parte del deporte, ¿no?, las lesiones, pero ¿hasta qué punto afecta al devenir de la selección? Bueno, yo creo, es verdad que todos los que trabajamos en clubes nos puede pasar en cualquier momento, ¿no? Antes hablabais de Obradoiro, de que está ahora en su momento culmen de la temporada, pues dependiendo cómo llegues a este momento, de que nadie tenga una gripe ahora, de que nadie se tuerza un tobillo, de que no pase nada, pues depende mucho las posibilidades clasificatorias. No importa nada lo que hayas hecho los 8 meses anteriores, importa esto, ¿no? Bueno, a nosotros nos pasa un poco eso, ¿no? Si ese núcleo que te hablaba, cuando empezáramos digamos, cuando yo llegué a la selección y hubo el primer cambio de jugadoras jóvenes, se hablaba de las 3 Cs, de hacer el equipo a partir de Cazorla, Conde, Carrera, Raquel Carrera, que eran las 3 jugadoras que iban a estar mucho tiempo. A eso unimos a la jugadora nacionalizada, Megan Gustafsson, pues de las 4, 3 con seguridad no van a estar, que son Conde, Carrera, Gustafsson, y con Cazorla, bueno, pues estamos pues viendo cómo está. Lleva 2 meses ahora mismo sin entrenar, con una rodilla que le está dando mucho la lata, y bueno, y trataremos de que llegue, pero ahora mismo no está asegurado, igual que no está asegurada antes decía que Carrera no iba, Raquel no iba a poder estar, bueno, ahora mismo tiene el tobillo así, tiene un esguince grado 2, grado 3, que es un esguince que estamos entre 4 o 5 semanas para curarlo. Si eso es así, pues llegará justito, médicamente, justo al primer partido. Pero bueno, habría que haber entrenado algo antes, ¿no?, para ponerla medianamente en forma. Ese es el núcleo de la selección que te decía, el grupo encargado de liderar estos 4 años, y esta vez, pues de esas 4 van a estar pocas, ¿no? Eso quiere decir que las jóvenes van a tener no ese 50-60%, sino un 80% de importancia en cuanto a número y en cuanto veremos después, en cuanto a aportación, y meteremos alguna jugadora veterana más para tratar de tranquilizar un poco el tema, ¿no? Bueno, las lesiones forman parte de esto y es todo lo que no podamos, por lo menos yo lo entiendo así, todo lo que no podamos controlar, que son las lesiones, digamos, traumáticas, las lesiones fortuitas, pues mejor olvidarlo cuanto antes y pensar en el día a día y pensar en otras jugadoras. Ok, selección y Fenerbahce. Mucha gente me pregunta por el tema de selección y Fenerbahce, cómo puedes coger un equipo y una selección. Yo les comentaba que se puede siempre y cuando sea un equipo extranjero, lo mismo que pasaba con Lucas Mondelo, que estaba en Dinamo, pero lo de Fenerbahce, ¿se puede contar cómo fue ese? Porque fue muy, o sea, es un poquito extraño lo del tema de que te fichen para una final, ¿no? Me refiero a eso. Bueno, antes una pequeña puntualización, antes era así, ahora tanto Sergio Scariolo como yo podemos trabajar incluso en España, ¿no?, desde hace tiempo. Es decir, cualquier oferta que tengamos de nuestro país podríamos atenderla y compaginar los dos cargos. El único punto a favor, el único punto que se queda fuera del contrato, digamos, es el mundo NBA, ¿no? Aún así, Sergio ha estado compaginando el banquillo en Toronto durante 2 años, me parece recordar, compaginándolo con el de la selección española, incluso en las ventanas de noviembre, febrero, ¿no? O sea que realmente sí se puede hacer desde un punto de vista deportivo. Yo llevaba ya algunos meses pensando en volver a trabajar el día a día de un club, que es algo que sí que apetece, porque es verdad que la selección es el mejor cargo que puedes tener, es lo que aspiramos, la selección absoluta, pues muchos entrenadores, no voy a decir todos, pero muchos entrenadores aspiramos a esto, porque es la guinda, digamos, al pastel del baloncesto nacional. Al final eres el pico de la pirámide de tantos entrenadores y tantos clubes que trabajan con esas jugadoras, y al final tienes el regalo, la suerte de poder darles tú el último empujón competitivo, ¿no? Y yo creo que es lo máximo. Pero bueno, al mismo tiempo, por mi forma de trabajar, tampoco soy una persona que se vaya ofreciendo a los clubes. O sea, mi agente no está revisando qué clubes necesitan un entrenador para estar llamando a toda Europa, ¿no? Y esto lo hace, bueno, pues todavía un poco más complicado. Y el tema de Fenerbahce surgió, bueno, llevaba, yo creo que esta es la tercera vez en dos años y pico, que Fenerbahce, el señor Kemal Darabas, que es el presidente de la sección femenina de baloncesto de Fenerbahce, pues me hacía una propuesta, propuestas muy serias las dos anteriores, y no esperaba, habiendo dicho que no por diferentes circunstancias a las ofertas, no esperaba que me volviese a llamar un gran transatlántico como es Fenerbahce, ¿no? Pero bueno, me encontraba viendo la Final Six de la Euroliga, el viernes, sábado, domingo, un seguimiento de las jugadoras que estaban allí, que estaba María Conde, Cazorla, María Araujo, y todas las de Valencia, todas las obviamente las del equipo español. Di también una conferencia, una charla en un colegio por cargo de la federación, y el domingo, el último día, pues recibí una llamada del señor Danabás, citándome para charlar. Me ofreció ahí la posibilidad, primero la posibilidad de entrenar en el equipo el año siguiente, los años siguientes. Y al mismo, cuando yo le di el sí, me llamó por la mañana, por la tarde, después de consultarlo, obviamente con mi familia, cuando le di el sí, me ofreció también me pidió, más bien, la posibilidad de ir. Empezaba la final, esto era un domingo, empezaba la final el miércoles, la final a 5 partidos, y me ofrecía la posibilidad de ir. Textualmente me dijo: te pido que arriesgues tu prestigio, tu buen nombre, me dijo así textualmente, para ir a ayudarles, porque realmente no me daría tiempo a entrenar. Entonces, bueno, lo pensé, dije que sí. El lunes tenía mi vuelo de vuelta a casa, llegué a mi casa a las 5:30 de la tarde a Vigo, y a las 6:30 de la mañana del martes volé hacia Madrid para enlazar con Estambul. Llegué directo al entrenamiento desde el aeropuerto, me cambié allí un vestuario del pabellón y hice mi primer entrenamiento para el día siguiente jugar. Esto fue así, ha sido... Bueno, pues para que te hagas una idea, tú que sabes muy bien cómo son estos, no hice ningún entrenamiento de los vendados que llamamos nosotros. Todos los entrenamientos fueron sin vendar, o sea, no hice ningún entrenamiento competitivo. O sea, más que entrenamientos fueron como si fueran charlas, conferencias, clinics, de decirle a las jugadoras sobre la marcha, pues las cosas que me gustaría hacer, lo que íbamos a cambiar, los ángulos de bloqueo, las continuaciones que me gustaría utilizar, algún movimiento nuevo. Defensivamente sí cambié varias cosas, cambié la rotación de extranjeras también, que solo pueden jugar 4 extranjeras en la liga. Bueno, cambié un poco ahí el roster. Y día a día, pues en el entrenamiento la mañana del partido, pues también cambié alguna cosa. Al día siguiente, que normalmente se descansa, pues no descansamos y cambié alguna cosita. Fui poco a poco introduciendo cosas que yo creo nos ayudó mucho, dificultó mucho la labor de scouting del entrenador contrario, porque cada vez íbamos quitando y poniendo, ¿no? Quitando cosas que me gustaban menos o simplemente cosas que me gusta hacer a mí. Y la verdad fue un trabajo muy, bueno, muy diferente, un trabajo de entrenador, pero muy diferente a lo que estaba acostumbrado. Era un trabajo más mental, más cognitivo, de yo ver muchos vídeos, bueno, tratar de conocer rápido a las jugadoras, lo que funcionaba, lo que no, y tratar de decidir, de priorizar unas cosas sobre otras. Bueno, como digo, un trabajo más mental, más de pensar de lo que iba a hacer que de lo que estamos acostumbrados, porque tenemos más tiempo para trabajar, ¿no? Y yo creo, bueno, nos favoreció el efecto champán que se produce siempre cuando se cambia un entrenador, ¿no? Un cambio de energía y un periodo muy cortito de tiempo. Yo creo que eso nos favoreció mucho y logramos sacar la serie adelante contra un equipo que jugó la final de la Euroliga, Mersin, un equipo que nos había eliminado de la Copa Turca, ganándonos por 25 puntos en semifinales. Llevamos ahí un mal emparejamiento con ellos y logramos darle la vuelta y es algo diferente a todo lo que he hecho, pero la verdad es que me he quedado muy contento y cuando me escribas las memorias esas que tenemos pendientes, será un capítulo importante en el libro que vamos a escribir. Ok. Una más, me interesa mucho. Hablamos alguna vez sobre esto. A mí me llegan las convocatorias, hablando de baloncesto femenino, me llegan las convocatorias de la Federación Española de 3x3, de 5x5, selecciones sub-18, sub-20, femenino, tal. Y hay una cantidad muy importante de jugadoras que están en Estados Unidos, ¿no?, de esa edad. Entonces, yo te preguntaba el año pasado, ¿cuánta gente hay en Estados Unidos en baloncesto femenino, universidades, tal? Tú me habías dicho 295. Claro, si hablamos de 295 no estamos hablando de gente de selección únicamente, ¿no? Estamos hablando de un número muy grande de jugadoras. Entonces yo quería saber tu opinión, qué opinas al respecto, si esto es bueno para la jugadora española, no es, si tienes una opinión pública al respecto. Sí, tengo opinión. Es difícil, difícil decir lo positivo o negativo. Yo creo que hay muchos casos donde es muy positivo para las jugadoras. Creo que hay algunos casos, otros que no tanto, porque el baloncesto americano es un baloncesto muy duro. Las jugadoras que van allí firman ahora mismo ganando, cobrando mucho dinero, porque antes se iba por otras razones, ahora se van ganando mucho dinero. Te hago un pequeño apunte nada más. Mañana nosotros nos concentramos, estamos ahora mismo en Madrid, volamos a Palma de Mallorca mañana, donde ya está la selección B, que ha llegado hoy, que ya hoy hacían su primer entrenamiento. Cuando estemos todos allí, la selección A absoluta, la que yo dirijo, y la selección B, la jugadora que más cobra de todos los jugadores que vamos a estar allí, no es una jugadora de la selección A, sino son jugadoras de la selección B. La primera, la segunda y la tercera jugadora que tienen mejores contratos económicos no están en la selección A. Son jugadoras que están en el college universitario. Entonces, cuando tienes jugadoras tan profesionales del nivel que tenemos nosotros y hay jugadoras jugando en el college que cobran más dinero, pues ya te dice un poco por dónde van los tiros, ¿no? Hablando en femenino y en masculino hay unas ofertas económicas. Hablamos de millones de euros, no hablamos de cantidades pequeñas, ¿no? Entonces es muy difícil decir no a este tipo de planteamiento. Yo creo que hay escondido detrás una parte muy dura y jugadoras que vuelven muy rápido, no firman un contrato que obliga a la universidad, de la misma manera que los jugadores y jugadoras que están allí pueden cambiar de universidad, entre comillas, libremente, no les une un contrato con la universidad a donde va. La universidad también, en el momento que no les intereses o que te lesiones o que puede cortarte simplemente la beca sin dar ninguna explicación, ¿no? Y bueno, hay una parte dura, hay jugadoras que no aguantan muchos meses, que vuelven rápido y hay una parte dura, pero el desembarco es este. Yo creo que el baloncesto americano se está llevando a todas las grandes promesas, tanto masculinas como femeninas, ¿no? Y si en jugadores hombres hay una gran cantidad de jugadores que juegan a baloncesto en Europa, en mujeres no hay tanto, y en mujeres estamos pasando en los últimos 15 años por una crisis, cada vez hay menos jugadoras. Solamente la Federación Española y la Federación Francesa produce constantemente jugadoras de alto nivel, pero nos faltan esas jugadoras. Yo en el año 2000, cuando empecé en femenino, a trabajar en equipos femeninos, la escuela búlgara era una escuela de altísimo nivel, tanto la selección en Campeonato de Europa como jugadoras que estaban plagadas todas las ligas de jugadoras búlgaras, de jugadoras checas, de jugadoras croatas, de jugadoras eslovacas. Se han perdido muchas de estas jugadoras. Todos estos países no producen jugadores como producían antes. Sale alguna suelta, pero no produce jugadoras. Y solamente la Federación Francesa y solamente la Federación Española, de una manera constante, produce jugadoras de élite. Con lo cual, a la hora de contratar jugadoras, yo estoy aquí con mis ayudantes, todos de equipos diferentes y todos teniendo muchos problemas. Y yo mismo en Fenerbahce estoy teniendo muchos problemas para confeccionar un roster, ¿no? Aunque en nuestro caso, que tenemos, digamos, un poderío presupuestario mayor, nos está costando mucho hacer equipo porque no hay tantas jugadoras, no las hay. Y llegando tarde al mercado, como ha llegado Fenerbahce este año, es muy complicado hacer equipo porque hay muy pocas jugadoras. Bueno, yo creo que hay que sentarse a hablar, creo que hay que organizar esto de alguna manera porque es verdad que nos está dando muchos problemas esta situación. Y por último, la visibilidad del baloncesto femenino, del deporte femenino en general, pero sobre todo la visibilidad del deporte femenino, que es una liga profesional, en mi opinión, un poquito corta, por ejemplo en España. Hablo de duración, meses, tal, todo eso pues, supongo que tendrá algún tipo de lectura. Y bueno, yo siempre cuento la anécdota cuando vas a dar algún curso en título de entrenador superior y vas en el ascensor con alumnos y ¿qué tenemos hoy? No, hoy habla Miguel Méndez, el seleccionador nacional y tal, y tú allí con ellos en el ascensor. Es decir, que es un poquito a lo mejor un resumen de lo que es la visibilidad del baloncesto femenino en estos momentos en España, ¿no? Y ahí dale todo. Bueno, es una anécdota interesante porque fue así. O sea, en un momento en el que, digamos, sin pecar de soberbia, pues un entrenador que ha ganado 24 títulos, un entrenador que ha trabajado en varios países, que ha ganado ligas en 4 países, bueno, pues subiendo en el ascensor con alumnos del curso nacional y no tenía ni la más remota idea de quién era. Entré, salí, hola buenas tardes y salieron. En un mundo, digamos, de baloncesto, no personas de la calle, sino un mundo de entrenadores, gente, chicos, chicas, preparándose para ser entrenador, ¿no? Y no tenían ni idea de quién era yo, ¿no? Bueno, supongo que alguna jugadora conocerán, pero es verdad que el deporte femenino, en general, el baloncesto, a pesar de los esfuerzos, y esto ha mejorado muchísimo, o sea, en los últimos 3 años ha mejorado muchísimo, pero bueno, estamos en el camino todavía, ¿no? Y hay una idea, un intento de vender el producto baloncesto femenino que se está buscando esa visibilidad, porque esa visibilidad es importante, porque en el mundo de la mujer pues lleva un retraso importante por temas de machismo y por temas de llegar al mundo laboral, ¿no? De una manera diferente, ¿no? Las mujeres todavía en muchas profesiones son pioneras. No ha habido nunca una presidenta del gobierno, por poner un caso, o no hay en la Iglesia Católica no hay mujeres ordenadas sacerdotes, o en tantísimos trabajos ver una bombera o ver una policía nacional o ver una piloto de aeronaves, pues todavía choca, ¿no? Porque han de ser pioneras, ¿no? Que las niñas vean por la televisión o vean en los medios de comunicación a mujeres haciendo algo que les pueda interesar, pues me parece suficientemente importante, ¿no? Que tenga esos referentes. Los referentes son muy importantes y a nosotros nos cuesta mucho venderlo, nos cuesta sobre todo que la televisión de una manera regular nos ponga antena, porque sí es verdad que algunos medios a través de internet o medios escritos o otro tipo de medios de comunicación, pues cada vez tenemos más presencia, pero al final la televisión, que es el escaparate fundamental de todo, pues cuesta mucho, los horarios no son buenos, cuesta mucho que la mujer esté presente ahí, ¿no? Pero bueno, estamos en ello, yo creo que todos estamos en ello. Hoy mismo venimos del acto, es el primer día, venimos al acto de presentación esta mañana a las oficinas de CaixaBank, donde estuvo el presidente del Consejo Superior de Deportes, donde estuvieron directores y directoras, presidentes de Endesa, de CaixaBank, que nos patrocina. Hubo una presencia muy importante de gente, una gran cantidad de medios, hubo atención a medios de todas las jugadoras, hoy durante toda la tarde y mañana durante la mañana, que además de tener temas médicos, las jugadoras están grabando fotos, spots. Yo vengo ahora de grabar vídeos y fotos para todo el tema de merchandising y todo el tema, bueno, que tiene Federación de marketing y de comunicación para tratar de vender nuestra imagen. Yo creo que hay un esfuerzo importante ahí, pero bueno, también creo que vamos un poco retrasados en esto, ¿no? Porque es verdad que el baloncesto femenino, siendo diferente al baloncesto masculino, siendo un deporte diferente, no lo discutimos con reglas comunes, pero en el que el apartado físico tan determinante en nuestro deporte, pues nos hace que juguemos de una manera muy diferente, y que habrá gente que le guste y gente que no, gente que le parezca más espectacular y gente que no, eso está claro, ¿no? Pero que la parte de mercado que tenemos es todavía muy pequeña para lo que yo creo que ofrecen las jugadoras, ¿no? Hay ciudades, sobre todo desembarcando equipos ACBs en femenino, que está siendo pues verdaderamente una explosión tremenda. Vengo de ver la final de Liga, el segundo partido de la final, Casademont Zaragoza contra Valencia Basket, con 10.000 y pico personas en el pabellón, todas entradas de pago, incluso los socios tenían que pagar para entrar, 10.000 y pico personas. La Final Six, donde se llenó el pabellón también, a pesar de que no estaba el equipo local, en Valencia, en Salamanca, bueno, hay una serie de realidades ya muy consolidadas, que meten mucha gente, pero también al mismo tiempo tenemos pabellones donde hay 150 personas o 200 personas, ¿no? Esto pasa en el deporte femenino, pero salió el otro día una clasificación de baloncesto, de deporte femenino en cuanto a entradas, y el mundo del fútbol, por ejemplo, femenino, al que se le da mucho bombo, al que sale en canales en Movistar y en canales privados, canales de pago y con mucha atención de medios, pues mete bastante menos espectadores que la Liga Femenina de Baloncesto. Curiosamente, a pesar de que algún partido, pues en un campo muy grande donde cabe mucha gente, pues meten 40, 50.000 personas, como media va más gente a ver baloncesto femenino que fútbol, ¿no? Es algo que yo creo que luego no se relaciona con el número de atención que tenemos. Pues por mi parte es todo. Me alegra que quede grabado una de las posiblemente única conversación en serio que hemos tenido y nada, estamos en contacto en el grupo WhatsApp de la familia y suerte con la selección. No seas mentiroso, que sabes que hablamos muy en serio muchas veces y muchas de las cosas que sé de baloncesto, siempre digo que muchas de las cosas que hago en la pista y muchas de las cosas que utilizo vienen de ti también. Siempre digo que eres uno de mejores entrenadores que he conocido, o sea que tampoco digas que no hablamos en serio. Es verdad que en reuniones familiares es difícil hablar en serio. La que tuvimos el sábado pasado, creo que mamá se lo pasó muy bien y creo que fue muy graciosa. Bien, correcto. Pues nada, José, nada más. Cualquier palabra que diga a partir de aquí estropeo esta comunicación. Un auténtico lujazo. Toda la temporada peleando por esta entrevista la hemos conseguido. Un placer inmenso teneros con nosotros en este penúltimo programa de esta temporada. Y Miguel, agradecerte las distintas ocasiones que has estado con nosotros durante este programa en la temporada 24-25. Como siempre, un placer inmenso. Nada, muchas gracias a los dos y nos vemos pronto. El año que viene estaremos de nuevo con más caña, con más guerra y siguiendo al Celta de Vigo, por supuesto, que no olvidaremos, y ambos equipos de la máxima categoría, Baxi Ferrol y Durán Maquinaria Ensino. Miguel, la mayor de las suertes, y a todos los que nos están siguiendo, nos vemos la semana que viene en el último programa con muchísimas sorpresas. Puedo adelantar alguna, va a estar Efrén Castro contando lo que va, las obras que van a comenzar en el Pazo Universitario, Artur Kuruch, va a estar la pareja, el DJ y el speaker de la Copa del Rey, Javier Masaguer, Jacobo Gómez y una liada tremenda, Miguel, hazme caso, si puedes mírala, con distintos componentes de la Federación Gallega de Baloncesto. Va a estar, creo que bastante bien. Muy buena noche a todos y lo dicho, Miguel, la mayor de las suertes. Un abrazo, Darío, como siempre. Gracias. Muchas gracias, hasta luego.